tardes a todos os presentes. Pregamos a vosa colaboración porque xa levamos un certo retraso no evento e requerimos que vayades collendo asiento, de acordo? Para poder comenzar o acto. Graciñas. Against the tomorrow, so I guess I'll just believe it. Tomorrow.
Hola, hola. Como as orquestras. Estamos fora de temporada, pero isto como as orquestras. O risco no directo. Moitísimas grazas, moi boas tardes, ou vos serán xa. Grazas por acompañarnos nesta terceira gala do deporte de Gondomar. Moitas grazas tamén de corazón, porque é o terceiro ano no que confían en min. Non sei se o alcalde quere que me empadrone aquí ou que. Está complicado, é verdade, ainda que veñen as eleccións, pero está complicado. O que sí, debeu estar tamén complicado este ano a elección dos mellores deportistas, dos nominados a estes premios do deporte de Gondomar. Aínda que hai moitos que repiten, aínda que hai moitos que poidan ser os mesmos do ano pasado, hai moitas caras novas, hai moitos rapaces. Iso é importante nun concello que loita polo deporte como Gondomar, e tamén é moi importante que haxa rapaces e rapazas que queiran, que aposten polo deporte, tamén clubes, directivos e xente que este alrededor de todos eles. E dicía de complicado porque comentábanme que na reunión do xurado tivo lugar, vou ler solemnemente, reunidos na sala de xunta no Concello de Gondomar o día 26 de marzo de 2018 baixo a presidencia de Nuria Lameiro Valverde, concelleira de Deportes, asistida por min, o secretario don Xesolír Ferreiro Durán, e coa asistencia dos vogais, hai que ser un pouco solemnes de inicio, os vogais Xosé Antón Fernández González, Nuria Méndez Castro, Ramón Magariños Duro, Nuria Gómez Domínguez e Xosé Manuel Chamorro González, pois decidiron escoller, elixir, recoñecer a todos os que van pasar esta noite por aquí. Tamén hai moitos que mellor non están, pero deberían estar, pero o xurado é o xurado, e para iso, para comezar, unha membro do xurado, Nuria Lameiro, concelleira de Deportes, vai ser a que abra o turno de intervencións e que dé a benvida a este acto. Nuria. Boas tardes, noites a todos. A verdade que tiña algo preparado, pero o iso de coller sitios, non hai sitios, Pero bueno, darvos as grazas a todos por estar aquí, grazas ao alcalde, grazas a nosa madriña, Cristina Fernández, como non o teniente alcalde de Salceda, concelleiros, amigos, familia, deportistas. Hoxe é un gran día, creo que é un gran día para todo o deporte de Gondomar, para todo o deporte do Valmiñor. Como suelo decir, ou solemos decir, para nós o importante é facer deporte, a base do deporte de Gondomar. Non vou a falar moito máis, porque creo que vamos fora de tempo totalmente, ainda nos cada... Igual temos unha hora e media, ou dúas, verdad, Roberto Carlos? Botamos unha carreira que agora veño o atletismo, Xa están preparadas as rapazas, Pois casi marcho eu como atleta que fun. Casi vou marchando eu, despois falo un pouquiño máis e deixo a palabra a Roberto Carlos, que como ben dixo, é o terceiro ano que está aquí connosco, un prazer, a verdad, un gran amigo, como non un gran profesional. Deixo vos, comenzamos a terceira gala do deporte do Concello de Gondomar. Moitas grazas. Pois imos a carreira, primeiro de nada, Nuria Gómez, membro do xurado, adestradora de baloncesto, se nos pode acompañar para distinguir as primeiras recoñecidas do atletismo, que van ser as primeiras. Así que, Nuria, por favor, se nos pode acompañar para poder distinguir a primeira categoría, que vai ser a do atletismo, que tan boa canteira ten aquí en Gondomar. Así que xa con Nuria imos ver as primeiras nominadas, as primeiras recoñecidas no mundo do atletismo. E aí vamos ter tres rapazas, un rapaz, Elena Costas Martín, Marina Prieto González, Manuela González González e Sergio Souto Peña, os catro que nos acompañen xa aquí neste estrado, nesta gala do deporte de Gondomar. Así que os catro, Elena, Marina, Manuela, Sergio, se podedes, arriba. E veñan polo difícil, veñan pola rampa, sí. Imos a aplicar un protocolo tamén polo ben dos fotógrafos. Ímonos colocando, Nuria, por favor, nesta, así, nesta diagonal, pros catro. O recoñecemento para Elena, para Marina, para Manuela e para Sergio. Elena, campeona galega xuvenil de 1500, Marina, 400 metros libres campeonato galego xuvenil, Manuela, unha especialista na altura, e Sergio Souto Peña, prata no campeonato galego infantil. E aí están os catro distinguidos. Poñedvos así un pouco en diagonal, que así xeimos así a foto dos premiados con Nuria Gómez. Aí están os catro posando para a posteridade.
Alguén quere facer de voceiro ou quere marchar a carreira? A ver, poñedevos un pouco para diante, a ver. Poñedevos un poquinho para diante, non teñades medo. Tedes menos medo correndo, a que sí, eh? Sí. A ver, como representante masculino, a ver. Quen destacarías dela? No sé, que corren mucho y muy bien. Corren moito. Corren máis que a ti. A ver, entre homes e mulleres. A ver, eso que se di tantos homes as mulleres, corren máis, quen corre máis? Hai que adestrar, non? Sí, mucho, mucho. Tedes algo que dicir? No. Algo que dicir de aí? Nada, que sí, cuanto más entrenes, mejor será. Cal é o vosso soño? Bueno, por ahora no tengo una meta muy visible ahí, pero bueno, poco a poco ir entrenando y consiguiendo lo que se pueda. Estamos no mellor sitio en Condomar para adestrar, para poder correr. Bueno, Podedes pedir, estamos no momento para pedir. Hoxe é o día de pedir. hombre, pues Que pedides? A ver. Pista cuberta non, que xa gastaron moito este ano aí en Ourense. Hombre, pues igual una recta, sin una pista no, pero una recta así Vai apuntando, alcalde, unha recta. y algún foso para hacer salto de lo... Un foso, unha recta e un foso. Hoxe vamos ter unha lista. A ver, seguimos, a ver. Pedide. Yo pido una pista al aire libre y otra cubierta. As cubertas son caras, eh? Tócache pedir, veña. Xa pouco queda que pedir. Pois... Que haxa unha cuarta gala e que estedes outra vez aquí. Sí. Pois que bonito sería. E que saíades na foto. Moitísimas grazas aos catro. E aí está ese recoñecemento para os catro. Xa podedes ir. Nuria, acompáñame, que seguimos. Ademais, mira que ven agora, Nuria. Bueno, maravilloso. Que deporte, non? A ver que ven agora. Despois do atletismo, imos por orde alfabética. Atletismo. E aquí, a ver, preséntanos ti, que ti coñeces aí. A ver quen sae. Vamos a ver. Paula e Víctor. Contanos un pouco deles. Paula e Víctor, podedes ir subindo xa mentre facemos a presentación oficial a cargo de Nuria. Bueno, Paula leva 2 temporadas con nós. A verdad que a temporada pasada foi a máxima anotadora do equipo. Víctor é un xogador da cantera que a día de hoxe pues, leva 2 tempadas no Peleteiro Obradoiro facendo, pois, sobre todo esta última temporada pois, moi bons números. Vai nos deixar mal. Vide por aquí. Vai nos deixar mal, Nuria, eh? Mira que medrou este rapaz, eh? Paula, mira que grande, eh? Siénteste pequena? Sí, mucho. Unha xogadora de baloncesto que se sienta pequena. Ou el moi grande, non? Eu son un pouco grande. Que número de pegastas? 48 e medio. 48 e medio. Home, non parecen tan grandes, eh? Pois ben, primeira distinción que logo falamos con eles. Esa distinción para os dous, para Víctor e para Paula. E a foto, a ver, home, casi non lle entraba tampouco a medalla, eh? É grande para todo. A ver, a foto de rigor, aquí, colocados. Moi ben, Víctor, no medio, así me gusta. Paula, por lo que decía Nuria, es un exemplo no equipo, entón, non? Supongo. Sí. Pero ainda que sexas pequena, os pequenos son os que mellor xogan o baloncesto, ao final, son os máis cobizados. Bueno, depende. Home, mira, Ricky Rubio, home, Pau Gasol, non, Pau Gasol o mellor é o teu referente. Sí, por suposto, ele é grandísimo. No, podes poñerte aquí, intimida un pouco, non? Un pouco. Tedes xogado algunha vez, coincidido algunha pachanga ou non? Non o coñezo moito, non. Pois mira, xa vos coñecedes, calquería que coincidades aí nunha cancha de baloncesto, xa sabedes, non fagas moitos tapóns, eh? O que pasa que seguro que te por dribbling, non? Nuria, ten bo dribbling? Bastante. Mellor anotadora ou mellor pasadora? Anotadora. Mellor reboteador ou mellor anotador? Reboteador mellor. Eu en vez de un soño, ainda se pode seguir medrando ou non? A ver, son xoven, pero... Canto mides? A ver, que moita xente ve aquí a Víctor. Canto mides realmente? Xa sabemos que é un 48 e medio. Canto mides? 2,7. 2,07. Non está mal, non? No. E podes seguir medrando aínda? Aínda tes capacidade? Pois, creen que sí, pero non sei. Este ano apenas crecín, o sea... Di este ano. Vale.
Víctor, Paula, moitísimas grazas. E sigue medrando, home, sigue medrando. E sigue anotando. Moitísimas grazas aos dous. Sí, sí. Pois, con que siga medrando, a verdade é que imos a seguir. A Saco Circo. Son impresionantes. Eu acabo de coñecer a Saco Circo e a verdade é que fan cousas tremendas. E a primeira intervención que van facer, Gondomar ten un auténtico luxo de telos entre nós e a primeira actuación que van facer os amigos de a Saco Circo. Un forte aplauso para eles. A Saco Circo, un auténtico espectáculo. Moitísimas grazas. Para festas de cumpleanos non estaba nada mal, para soplar as velas. Por certo, se algún tiña medo, nada, había extinto na man. Falando de acrobacias, a seguinte vai ser unha ximnasia. Antes, Nuria Méndez, tamén membro do tribunal, do xurado, que nos acompañe para a entrega dos seguintes premios. Xa nos acompaña Nuria aquí porque imos con máis premios, máis deportes. Gimnasia acrobática, onde temos tamén auténticas estrelas. En Gondomar, Nuria, non minto, non minto, que hai grandes estrelas en Gondomar. Sí, sin duda, son muy buenas. E aí temos as estrelas, as reales e as de futuro. Gabriela Baltar Rodríguez, Blanca Alonso Fernández. Xa nos poden acompañar, que hai algunha ausencia, xa ven na súa representación tamén a recoller o premio. Blanca e Gabriela, que van a ser as distinguidas nesta xornada. Nuria, colocámonos aquí para a foto, aquí. Aí está, perfecto. Un poquinho para adiante, para que saia mellor encadrado. Aí vai.
Coas medallas que queda mellor. Coas medallas. Aí está a foto. E ti dar feito, viches, acabas de ver o do lume que facía aí. Ti darías feito eso? Non. Pero ti fas cousas máis complicadas, a que sí? Bueno, Por exemplo, ti que farías para superar iso? non sei. Que é o máis complicado que saber facer? A ver, Non sei. non sabes? Home, algo saberás, non? A ver, que é o máis complicado que pode chegarse a facer? Estoy intentando que empiece a hacer un mortal. Iso. Sí, porque aparte o flip-flaco anda de xira por aí adiante, non? Sí, están no Campeonato do Mundo de Bélxica. Están ali Blanca, está ali na participación. O ano pasado alucináronos aquí, o ano pasado alucináronos. É unha auténtica mágoa non poder velas outra vez en acción, pero estar nese campeonato, non sei, é algo supremo, non? É algo que queremos, todo ximnasta quere chegar, porque é o máis grande a donde poden eles alcanzar, vamos. Algún día o mellor tamén vas ti a unha competición así, a que sí? Seguramente. Sí, home, eso hai que ser optimista, como non? A ver, vas ao Campeonato de España? Eso non lo contabas, ti moitas cousas estás ensaiando, é dicir, está en segredo, non? O do mortal, eso te lo en segredo, estás ensaiando. Se te copian, se hai espionaxe, non? Se veñen de outros sitios para verte. Bueno, yo a veces intento llegar a lo que pueda alcanzar. Pero seguro que vas chegar moi alto, non? E non só saltando. Depende. Sí, como que non? Ti vas a chegar aí moi alto. A que vai chegar moi arriba? Ela entrena moi forte, moi ben, así que todo, se quere, se pode. Acabas de escoitar, non? Sí. Pois veña, a seguir así. Moitísimas grazas. Gabriela Baltar Rodríguez, de Futuro. Seguimos. Vamos coa seguinte categoría do fútbol gaélico. Como andamos? Logo chamamos ao alcalde que nos vai a contar máis cousas. Andamos sobrados. O fútbol gaélico, un dos deportes que agora está máis de moda, agora integrado tamén na Real Federación Galega de Fútbol. Logo van nos contar un pouco máis do fútbol gaélico e imos ver quen son os distinguidos. Juan Luis Fernández Pérez, Gonzalo Rodríguez Amorín, pioneiros aquí do fútbol gaélico, no que estoy en Gondomar. Se nos poden acompañar, o auténtico placer poder recoñecelos os dous, a Gonzalo e a Juan Luis. Ademais veñen uniformados, que isto é como ten que ser. O recoñecemento e a foto. Digamos así, que se vecha ben a publicidade, Nuria, por favor. A foto dos mellores do fútbol gaélico. Este ano unha das grandes novidades nos deportes na gala do Concello de Gondomar. Xa que estamos, antes estaba con o atletismo, pedide, veña, alcalde, alcalde, apunte, pide. Ben, estamos de momento agradecidos porque o clube aínda está comezando. Estamos agradecidos porque nos cederon xa da instalación, se facilitaronnos todo o que puideron para que podamos entrenar. Pero esperamos que podamos ampliar non só que haxa un equipo masculino, sino tamén un feminino. A ver, supoño que moita xente aquí se estará a preguntar que é isto do fútbol gaélico, non? Por que non metedes ao alcalde nun equipo? Alcalde, veña para aquí. Está aberto para todo o mundo. É que ademais fui culturista nos seus anos mozos e tal. Ten bo corpo, mellor para fútbol gaélico ou non? Eu penso que sí, homes, mulleres e políticos. Súa, por favor. Pode, non? Sí, sin ningún problema. Pode ir a Irlanda tamén a facer campaña ali tamén. Home, sí. Ademais a selección galega que vai ir agora os xogos intercélticos. Vemos un vídeo a ver como é o fútbol gaélico. Facemos un chamamento, Dentro vídeo, como se di nestes casos. Este é o fútbol gaélico.
Hai un deporte novo en Gondomar. Venga a descubrilo. Fútbol gaélico. Pois os que queiran, aquí están os protagonistas xa para apuntarse. Alcalde, en que se parece isto a un pleno? A verdade que é un deporte curioso, non? Ti non eres daqui, pero os que somos daqui, cando Gonzalo viu falar comigo e con Nuria para isto, para as instalacións, por suposto, as instalacións deportivas son vosas, son de todos nós, tedes as portas abertas para ese equipo masculino e femenino, que eu sei que o tedes a marcha e que xa é un feito. Pero dicía eu a Gonzalo, cando me explicaba en que consistía este deporte, se dende logo ti, que eres sobrinho de Hermidita, de Enrique Hermida, de todos, de Lito, fillo de Lito, de Carburo, de todos, si te miran coller o balón ca man e xogar isto, te botan da casa. Bueno, a me gustaba, non? Pero a verdade é que é un deporte curioso, desde logo eu sei que vamos a ser un referente gracias a vos, porque son dos rapaces, ademais mozos, atléticos, vades a facelo maravillosamente ben, estou convencido, vades a sentar un precedente da comarca, estou seguro, e tedes o apoio de todos nós, eso por suposto. Por iso que moitas gracias, Gonzalo, do teu nome Juan Luis, non me lembro, pero nada, encantado de estar aquí. Lembrese ben que veñan as eleccións, lembrese. Moitísimas grazas. Abrazo, grazas, Nuria. Alcalde, quedes aquí que vamos agora con outra. Sí, Paco, vamos a incorporar un segundo micrófono porque ven... A ver se se escoita. Poñémonos aquí cara ao medio, a ver se se escoita. Sí, sí. Escoítase, porque agora ven a presentación da madriña. Quere presentar vostede a madriña deste ano da Gala do Deporte de Gondomar? Bueno, eu axudo a aqueles que non coñecen a Cristina Fernández a decirlle, primeiro, que é unha veciña daqui de... Se conecta con este, temos que alexarnos un pouco, seguro. Por aquí pro medio, mellor. Vale. Aquí pro medio. Hola, Cristina, boas tardes. Este ano estás, a verdade, que non tens moitas ganas de traballar, porque improvisas, lle metes o micro a todos, non o faz pasar fatal, co cual temos que entrar en directo, pero bueno, a ver como facemos. Como é a terceira gala, Nuria, xa vamos tendo experiencia. Entonces, bueno, Cristina, que decir de Cristina? Unha persona, hombre, deportivamente, por eso estás aquí, ¿no? Porque eres todo un baluarte. Pero sobre todo, para nós, encantadísimos, porque eres de Gondomar, porque eres veciña, porque eres unha persoa que te querías aquí, des toda a familia, e ademais estamos encantados, por lo tanto, pensamos en ti. Queríamos, ademais, realzar o deporte femenino, ter unha madriña, porque xa habíamos tido 2 padriños. Bueno, se xuntaban moitas cousas en torno a esta magnífica gala. Eu creo que tamén axudou que foras de Vincios, porque Nuria sempre está tirando para casa. E eu remato solo dicindo, Cris, que é un placer que estés aquí, e me alegro moito, porque non me canso nunca de decilo, que eu son dos que creo, e pelexo, ademais, para romper ese mito de que nadie é profeta da súa terra. E ti tens que ser profeta en esta terra, como xa o foche en tantas outras e por o mundo adiante. Moitas grazas por estar aquí, Cris. Grazas, Cristina. Antes de que fale, poñemos un vídeo aí dentro vídeo, facemos o dentro vídeo de Cristina Fernández Piñeiro mentres vemos un pouco a trayectoria. Colexiada internacional, tantos anos, a primeira muller que pitou na Soval. Dicíame, Cristina, que a xente do balomán sempre moi botada para diante, sempre pitaba o que había que pitar. Un referente no balomán, tamén no deporte galego posteriormente, agora tamén na Real Federación Española de Balomán como mestra. Non só nos colexios, non só a nivel de educación, senón como mestra de árbitros, e vemos os mellores momentos, aqueles momentos que foron o xermolo dos hispanos, das guerreiras, aqueles momentos no que o balonmán español comezou a falar alto e claro en Europa, sendo unha muller de Vincios como Cristina Piñeiro a referente a bandeirada do balonmán a nivel de arbitraxe non só en España, senón en Europa. Cristina Fernández Piñeiro. Aí están os mellores momentos neste vídeo. Cristina, confeccionado. Isto xa é de xefa. É de xefa, aquí de xefa, ui. Nos Xogos Olímpicos, é dos Xogos Olímpicos? Ahora, no, estou en Madrid no curso de pretemporada cos árbitros. Cristina, por favor. Teño aquí un pequeno discurso, Pois... non quería irme de aquí sin leelo. Veña, aí te... Aquí, se queres... Cristina Fernández Piñeiro, a madriña hoxe. Con isto
Sigo con isto, non? Sí, eu creo que é máis práctico isto. Ben, pois moitísimas grazas porque cando me chamou foi uns días Nuria para decirme, darme a nova, pois emocionoume moito. Últimamente non paro de emocionarme porque deben de ser os anos e cada vez que me comentan algunha cuestión relativa á miña actividade deportiva no mundo da arbitraxe como levei tantos anos, pois emocioname. Eu, en primeiro lugar, quixera saudarvos a todos e a todas, deportistas, teniente de alcalde de Salceda, concelleiro de Deportes de Nigrán, por suposto Nuria, concelleira de Deportes do Concello de Gondomar e, por suposto, señor alcalde, moi agradecida de estar aquí con todos e con todas vos. Cando unha persona, como no meu caso, irrumpe no mundo do deporte, eu empecé a arbitrar no ano 1980, con 17 anos. A verdade é que, sendo muller e dedicándose a arbitrarse, é moi importante o respaldo da familia, como foi no meu caso. Meus pais sempre me apoyaron. Esta mensaxe vai para aqueles pais sinais que estades aquí e que todos os días apoiades especialmente os vosos fillos e as vosas fillas para que practiquen deporte. E eu, nese caso, fun unha persona con moitísima sorte, porque sempre me apoyaron e nunca lles chamou a atención porque, ademais, fose árbitra, non? Neste caso, e ademais nesta gala do deporte, tamén tendo en conta a importancia que ten o deporte e os patrocinios, eu non quería irme sin tamén facer unha mención especial aos patrocinios. Os patrocinios hoxe en día son a pedra básica para que os nosos deportistas poidan sacar adiante o seu traballo co sudor da súa frente e en moitos casos, se non teñen estes patrocinadores, pois eu creo que o seu traballo moitas veces quedaría sin futuro. E eu aquí sí que quería pedir un aplauso moi especial para estas firmas patrocinadoras que hoxe van a ser aquí galardonadas, como son o caso de Rosquillas Cristaleiro, Rodosa e Serviancar, porque, sen dúbida, sin os seus cartos, os nosos deportistas neste concello non terían un futuro medianamente garantido. Eu non quería ser moi extensa, pero, bueno, ahora que xa teño aquí os micros no meu poder, idesme a desculpar se me estendo un pelín máis do mellor do que se fose necesario, pero hai algunhas cuestións que sí que me gustaría facer mención, non? Como foi, por exemplo, o ano 1991, que foi un ano fundamental na historia da miña traxectoria, que foi cando acadei a categoría internacional. Era a primeira vez que unha muller chegaba a arbitraxe internacional en toda Europa. Salientar en este caso que a anécdota estaba en que ni siquiera me admitían para poder facer este curso. Tivo que realizar xestións á Federación Española de Balamán para que puidese participar. Conseguín superar o curso. Retireime no ano 2007. Cando me retirei, o facía por unha situación de traballo e o deixaba habendo arbitrado en 6 ocasións, 6 veces finais de Copa de Rei ou tamén en 6 ocasións finais de Copa da Reina. Estiven arbitrando, por exemplo, 2 campeonatos do mundo absolutos femeninos, 2 campeonatos do mundo júnior, tamén femeninos. Estive nos Xogos Olímpicos de Barcelona no ano 92 e tamén fun quen de arbitrar 4 finais europeas. Eso realmente fixo que eu, durante todo este período de tempo, que foron 27 anos arbitrando, tivese que desarrollar unha capacidade de esforzo e de sacrificio que é inherente tamén ao traballo dos deportistas e das deportistas. Logo tamén, noutro orden de cousas, tamén son mestra, son profesora.
eu aprobei a miña oposición no ano 90, tiven a sorte de aprobar esta oposición e tomar como destino Vincios. Decirvos que eu tiven nos meus anos de docente en Vincios como alumna a Nuria Lameiro, as súas irmáns, moita xente da que está aquí, algunhas persoas das que estades aquí, vin antes por aquí a Bernabé tamén, foron alumnos meus en Vincios, estiven aí 23 anos. E aquí en este caso tamén hai unha mensaxe que dar que tamén me parece moi importante, e esta mensaxe é para as familias que tedes ese don tan especial de educar os vosos fillos e fillas. E en este caso, a min gustaríame lembrarvos unha cuestión, que cando un neno ou unha nena practica deporte, non ten que rendir, senón que debe de gozar, debe de disfrutar cos seus compañeiros e compañeiras. Se os pais ou as nais damos moitas directrices contrarias aos nosos nenos e ás nosas nenas, distintas ás que lle pode dar un adestrador, isto en moitos casos é contraproducente para o neno ou para a nena. A nosa función como nais e como pais nunca debe de ser preguntarlle ao rematar o adestramento pois quen gañou ou cantos goles metiches, non? A nosa función en este caso deberá ser preguntarlle ao noso fillo ou a nosa filla se realmente goza co que fixo, se o pasou ben, se disfrutou, e nada máis, non? En este sentido. E eu, simplemente, xa para rematar, eu agora atopome nunha etapa da miña vida na que, por non quererme desvincular do deporte, en este caso do balonmán, eu teño a responsabilidade dentro da Federación Española de Balonmán de loitar e de preocuparme polo desenvolvemento da muller da arbitraxe no balonmán español, porque realmente, despois de 10 anos de eu haber deixado a miña práctica deportiva na arbitraxe, hoxe en día non queda ningunha muller na arbitraxe español, en Asobal, por suposto, e por suposto non hai ningunha muller en categoría internacional. A Federación Española deume esa facilidade en este momento para volver a tomar as riendas en este sentido e de poder seguir traballando aquí cara a un futuro máis prometedor e por involucrar e por facer presente a muller no máis grande do balonmán español. E con isto quixera despedirme precisamente en base a miña continuidade no mundo do deporte cara ao futuro, aínda tendo 54 anos, con unha frase de Rosalía de Castro, a cual para min é un referente, por suposto, na cultura galega, pero como muller e como feminista que eu adoito para min mesma, e non quixera deixar de rematar a miña intervención sin utilizar unha frase dela. Dende aquí vexo un camiño que non sei onde vai. Polo mesmo que non o sei, quixera podelo andar. Nada máis, moitas grazas. Moitísimas grazas a Cristina Fernández Piñeiro e o recoñecemento, a distinción por parte do alcalde de Gondomar como madriña deste evento, desta terceira gala do deporte de Gondomar, a imposición da medalla oficial, a entrega da placa. E Cristina, para a posteridade, por favor, con Paco Ferreira, co alcalde. Moitísimas grazas. E logo voltamos, Cristina, que hai máis premios, e hai máis novidades, e hai máis sobres que abrir de premiados. Solicito a José Luis San Román, concelleiro de Deportes de Nigrán, tamén a Nuria Lameiro, os dous que nos acompañen aquí, porque imos a toda velocidade. Imos a toda velocidade o mundo dos rallies. Temos que ir ao mundo dos rallies. Vamos a toda velocidade, a ver se podemos achegarnos á seguinte categoría, que vai ser o mundo do motor. Ademais, aquí con cracks que veñen por diante. E os nominados, os gañadores, que son, aí temos unha parella de luxo,
e un subcampeón galego, un home dos grandes, Alberto Meira e Ezequiel Salgueiro, xunto con Esteban Pérez, o Rally e o Rally Mix, hoxe protagonistas na Gala do Deporte de Gondomar. Ademais, Alberto Meira, que por fin pode estar nunha Gala do Deporte, que non ten ningún rally hoxe, a vindeira semana sei que terá actuación. E Ezequiel Salgueiro e Esteban Pérez, un dos referentes do Rally Mix. Aquí veñen. Oyes aquí, aquí. Sí, sí. A ver, a fotografía. Hermanamento tamén Rally Mix. Efectivamente. Qué sorte, qué sorte. Foto, por favor. Venimos un poquinho para adiante e así capta mellores instantáneas. O Rally e o Rally Mix unidos. A ti gustache como corren nos coches? O van moi rápido? Que van moi rápido, papá? Aquí vas dicindo, hai que ir un pouco máis a modo, a que sí? Corre moito? E ti que lle dis? Pois estamos vos, hai que ir máis despacio. Sí, a verdade que sí. Que supón esta distinción? Nada, tiña ganas de estar aquí, non? Porque nas dúas primeiras edicións cadrounos co Rally de Noia, que é o fin de semana que ven, non Xa che puxeron a propósito, mira que sempre... Mais o ano pasado, lembrome, dar en directo os resultados do Rally de Noia. Sí, a verdade que sí, pero bueno, darlle as gracias, sobre todo... felicitar a todos os compañeros que están aquí mencionados hoxe e bueno, gracias por nombrarme no tema do automobilismo e poder estar aquí este ano. O Rally o Rally Mix, a ver, hai unión, non hai unión, se se corre no Rally hai moito pique co Rally Mix ou non? Non, intentamos, pola miña parte intento participar combinar as dúas modalidades, pero bueno, a veces é un pouco complicado. Vais que está noi o Rías Baixas que pasa por aquí por Gondomar? Pois si, xa temos ganas, unha cita que esperamos desde que se dixo que se iba a facer pois con moito nervio e estamos desexando que chegue. Volve a correr na casa. Noi ou Rías Baixas, que lle ter marca? Home, unha pregunta ben clara, non? O Rías. Estás aquí entrenando seguido, non? No, de momento non, porque iso dos entrenos é un tema complicado, pero bueno, sí que temos moitas gañas de que se volva a celebrar o Rías Baixas, que é un dos rallies máis importantes a nivel nacional, e bueno, este ano celébrase no Campeonato Galego, hai máis de 180 inscritos e creo que vai ser un dos mellores rallies este ano do Campeonato Galego. Te gustache subir nos coches? Cando sexas maior, queres ir con papá? Non. Non hai canteira, Bueno, isto de momento. Ah, de momento, vale. Pero gustache ir con el no coche, entón? Non. Tampouco. Non hai futuro, non hai futuro aí. É moi consciente, sempre me dice que vayamos a modiño e todo iso, está ben concienciada. Moitísimas gracias aos dous. Un abrazo. Vostedes saben que son as carrilanas? Como? Carrilanas, digo, porque de Gondomar a Negrán podes ir en carrilana. Sí. Podes ir en carrilana? Nuria, ven para acá. A ver, vamos agora cas carrilanas, que aquí veñen as estrelas das carrilanas. Xa no pasado descubríamos unha estrela. Nuria, chamamos as estrelas das carrilanas? Veña, vamos cas carrilanas, as carrilanas. Aquí non hai moito que explicar. Se queres explicarlo, tía. Preséntanos as estrelas das carrilanas de Gondomar. Bueno, dúas estrelas, a verdad. Unha Hugo González Lameiro, outro Brais Ribeiro González. Os dous son primos. Tímidos tamén, como podedes comprobar. Tímidos, quitamos a timidez agora. Nuria, imponlle a distinción, porque veñen elegantes, Non, aí nas carrilanas van diferentes, aí co casco, parecen máis trastes nas carrilanas. Brais Ribeiro e Hugo González Lameiro. A fotografía dos mellores das carrilanas. Un poquinho para adiante.
Vou empezar por Brais. Quen é máis tímido dos dous? A Hugo xa coñecemos. A ver, Pito, Gorgorito. Tocouche, Brais. A ver, quen che meteu isto das carrilanas? O teu primo, a familia, como foi o tema? O meu padriño. O teu padriño. E a ti? O meu pai. Un 88 e outro 83. A ver, vaya pinta que tedes aí, parecedes aí Fernando Alonso e Carlos Sainz, os dous, A tiza. Bueno. Son primos, non? Cando estades na casa, cando estades comendo, que facedes? Bueno, non sei que... A que aí falades máis? A que aí teñemos que chamar a atención os vosos pais? A meu pai. O teu pai chama a atención. Pero cando estades xuntos, botades piques aí nas carrilanas. Tedes botado carreiras entre os dous? Bueno, a veces. Quen gaña? Gañas ti, podelo dicir, Por que gañas? A ver, cal é a chave das carreras? Botámonos un pouco para adiante, A ver, que vos vexan ben a cara, A ver, por que lle gañas ao teu curmán? A ver, cal é a clave? Vai ser sin frenar. Ti frenas, entonces? Ás veces, casi sempre. É dicir, ti tiraste aí a peito descoberto, non? Sí. Pois aí non tes timidez, entón quitas a timidez. Veña, costa baixo. Aí non hai acelerador, que é posible, non? Non. Aí non vos pensastes aí cando vedes nos Xogos Olímpicos de Inverno do bobsleigh, que moitos do bobsleigh empezaron aí cas carrilanas. Queríamos nos Xogos Olímpicos aí co bobsleigh, e desa neve tirademos por aí abaixo. Gustaría, ches? Ou tiras máis de terra, de asfalto? De asfalto. Falas con Alberto Meira que te leva a dar unha volta, xa verás, Te apuntaste con Alberto Meira un día? Non. Alberto, vamos fastidiados, ti? Sí. Xa tes un candidato. Brais, con Alberto Meira vas un día a dar unha volta, xa verás, pásache a timidez e ao mellor, mira, aprendes a non frenar tanto como o teu curmán. Vale. E de seguir moito tempo coas carrilanas? Un ano. Un ano só? É dicir, xa te retiras das carrilanas? Non. Vale. Hai que seguir máis tempo, non? Sí. A ver se hai algún campeonato, organizamos. Alcalde, onde está? Que se me perdeu. Apuntando un campeonato de carrilanas, Un campeonato de carrilanas. Aí este ano, Nigrán. Veña pa aquí. A ver. Presentación oficial do campeonato de carrilanas en Nigrán. En Gamos hai este ano, como todos os anos, podes participar, que creo que xa participastes, non? Por eso. É bo campeonato, non? Cando é? Digo, para que se vayan preparando. Digo, por si non ten que ir con Alberto Meira. O presidente Gerardo, o que organiza, non sei a fecha fija, porque el a veces cambia as fechas, depende da federación e dos que há por aí. Que vayan entrenando, non? Sí. E deben entrenando ben, Moitísimas grazas aos dous. Brais, Hugo, unha aperta. Vaya cracks. O que pasa que o que ven agora é crack por partida dobre. Isto é como no supermercado. Imos facer un 2x1. Ramón Magariños, un olímpico histórico, membro tamén do xurado, vai nos acompañar para a seguinte entrega de premios. Don Ramón, por favor, acompáñenos, que agora ven outro crack. Vamos de estar cos cracks das carrilanas e imos ir con crack 2x1. Seguinte categoría, kickboxing. O ano pasado chegounos aquí unha das grandes estrelas do kickboxing en Galicia. Chegounos aquí mancado, viña de participar nun campeonato, pero aí está, este dao todo. Anxo Cruzat, o mellor do kickboxing, este ano en Gondomar. E casi a decir en Galicia. Ramón, por favor, aquí con Anxo Cruzat, un dos deportistas destacados, a foto. Anxo Cruzat, mirás, o distinguido no kickboxing. Seguimos. A ver, vamos a facer o 2x1. Seguinte categoría. Deixamos o kickboxing e imos coa seguinte categoría. A ver se vamos coa seguinte. Despois do kickboxing ven o rugby. Soache o balón este. Soache o balón. O rugby. Va, trampeamos. Coñeces a ese? Sí, o coñezo. Un pelo diferente. Debe ser no kickboxing ben máis peinado, pero no rugby, Anxo Cruzat, mirás,
tamén, pega a todo, rugby, o kickboxing, o deportista total de Gondomar, don Ramón, o 2x1. A segunda distinción, por favor. Ala, aí está. Xa non hai máis, non hai. Non hai máis xa, non? Hai algunha máis que che falte? No, digo, por se te queres apuntar algo. O que pasa é que tiñas un peinado pro kickboxing e outro peinado pro rugby, como é? Hombre, esa foto es de ya hace bastante tiempo. Hai que actualizar as fotos. Anxo, que che gusta máis? No sé, no puedo decidir, porque para mí el rugby es un equipo, o sea, es un deporte en equipo, tengo a mis compañeros y luego en el kickboxing dependo yo solo de mí mismo. Pues se ves enteiro, que ano pasado viñas aí con a man, aí... Sí, porque justo me había coincidido un campeonato y viniera con el brazo un poco lesionado. ¿Y este año qué? Este año, pues, bueno, el año pasado, en diciembre, gané el campeonato de España de kickboxing y hace el principio de Semana Santa volví a ganar el campeonato gallego de este año y me volví a clasificar para el de España. Nada, mira, o ano que me se queres outra falas por do fútbol gaélico, que te vexo no fútbol gaélico, tamén. Sí, son dos deportes que... Un candidato aquí. Entón, ano que ven que este, a ver, kickboxing, rugby, fútbol gaélico, e o das carrilanas, que chaman a carrilanas xa son moi pequenos. No sé, yo por mí lo probaría. Veña, vala, a por todas. Gracias, Sancho. Te vaya por todo. Eso es. Don Ramón, que vamos a otra categoría. Vamos con otra categoría. Después de Anxo Cruzat, pasamos a un deporte de tabuleiro. Imos ao xadrez. E aquí tamén temos en Gondomar xadrecistas. Como todos los anos, destacados. E sobre todo dous. Artai Bringas, Ana Fernández, son os destacados. Ana Fernández Carneiro, Artai Bringas, por favor, que nos acompañen os dous xogadores do xadrez Laroca. Don Ramón. Olledevos aquí para a foto. Artai, cuarto no Campeonato Provincial Sub-16, sexto no Campeonato Galego Sub-18. Ana, tamén duodécima na xeral no Campeonato Provincial, nos mellores resultados do xadrez Laroca. Ana, xa llevar gañando a este? Home, a veces. A veces, pero practicando. Cantas horas adestra o xadrez? Porque claro, mellor a un deporte de campo, de pista, notifican esas horas, pero cantos xa adestra? Moito, sí. Incluso festivos e demais, non? Sí. Na mesa, nun xantar, nun día de festa, voume xogar ao xadrez, dinche, quieta aí. Sí. Moito. A ti tamén? Na casa a veces. Chamanche a atención por xogar tanto xadrez? Unha vez chamaronma. Sí? A ti que dixeches? A ver, non unha adicción mala que se diga, non? No, por suposto. Deixademe xogar máis. O que pasa, claro, como se compaxina o tema dos estudos, xogar ao xadrez? Bueno, pois faise que pode. O sea, faise que se pode. Son moitas horas as que adicas, por exemplo, cantas horas adicas? Moitas. Ana, ti, por exemplo, chega un fin de semana, queren as amigas a ir por aí, teño que xogar ao xadrez ou non, ou todo é compatible? É un pouco incompatible porque... Incompatible? Ás veces sí, porque tes que elegir entre ir a un sitio ou ir a xogar ao xadrez, entón é complicado. O xadrez tamén é, enganchase un aí a xogar e non dá parado, non? Pode ser. Esta chama iso das simultáneas, eso cando fan simultáneas cun gran mestre, tes xogado alguna vez? Xoguei unha sonte. No club, sí. Que tal se chega? Ben. Sí. Ti que es máis rápido ou lento? Ti... Prefiro rápidas. Ti? Lento. Rápido e lento, mira. Estás ben compaxinados os dous, E ano que ven repetides ou hai máis canteira en Gondomar? O animades tamén, xa que o fútbol gaélico fixo un chamamento, animades tamén a que se engada máis xente? Hai máis xente en Gondomar que podería vir do noso club. Temos a campeón de España tamén. Xurado, apónteme aí, don Ramón, apónteme aí. Ana, pedide, que estamos no día de pedir. Eu pido que o xadrez este máis na televisión e na radio porque temos a unha campeoa de España e merecedora de todo isto. Prometo que a semana que ven fago con ela, Grazas. Grazas aos dous, Ana, Artai, moitísimas grazas. Aos dous. Grazas, don Ramón. Que ahora ven sendo 9:15, hora da cea. Esta hora da cea, non sei se están os pinchos preparados. Nuria, están os pinchos preparados xa?
Aí andan. Chamamos a cociñeira a ver se... Voy a preguntar a cociñeira. Cociñeira, están os pinchos? Pro ágape? Pois, non sei se están, a verdade. Ai, que neche. Pois iso están os pinchos, pero canto deportista non sei se va a haber para tantos, Apaga o móvil. Pero, quen era o do móvil? Por favor. Vais eso. Bueno, que tal? Están os pinchos, tranquilos. Os ves un pouco preocupados a todos. Ai, que nervios. Ai, que repeinado, mi má, mira. Ostras. Mi má, este non deu palaca, hoxe, Mi má, bueno. Hola, que tal? Ven. Ai, estás forte, ti, Sí. A ver, ven aquí, ven, levántate. Ven, a ver, esa espalda. A ver, carai, é deportista, é o de kickboxing este. Non. Mira, eu teño un sono que me leven o escenario a caballito, así que veña, estás forte. Sube aí, dalle. É un soño que teño eu dende fai moito tempo. Ala, moitas gracias. Forte aplauso para... Ai, espera. Quítame o mandilón, tía. Sí, faino con un pouco de xeito. Quita, así. Gracias, moi amable, forte aplauso. Que nervios, de verdad, Ai. Bueno, está moi nerviosa ainda, Están os pinchos preparados, sabedes? Pero mira, cuidado por aí, estad atentos que... Ai! Estou espabilando a xente, parece, A ver por aquí. Cuidado aí! Carai, ti estás bastante seria. Bueno, Mira, vou facer así. ¡Sas! Que pasa? Estades sorprendidos, non? Tanto deporte. Estades aí anonadados. Pois mirade, va por todos vosotros. 1, 2 e 3. ¡Sasca! A ver, que salto por aquí un momento, un momento. ¡Ay! A ver. ¡Mamá! ¡Dame un abrazo! ¡Dame un aperto grande! Gracias, hombre. Así sí, agora comemos moi ben. Bueno, voy así. ¡Ay, hola! Hola, ¿qué tal? Un bico por aquí tamén. ¡Ay, mira tú! ¿Qué tal? ¡Tío, espabila! Espabila, descruza os brazos, que flullan. Mira, vamos a facer unha proba, Va, brazo diante, arriba. Va, todos e todas, va. Aí, o esquerdo. Todos, codo un lado. E codo a outro. Vale, no. Tranquilos. Va, vale, así, agora sí, veña, comezo, va. Aí vou. Aplaudís un montón, Así, aplaudir adelgaza, Pues esto va así. Va, animaros, hombre, animaros. Que a vida son 2 días, Non o pilláis. Aí hai algún listo, Ahí vamos.
1,5, ¿eh? Si esto sale, explosión. No. ¿No? Vale, va. Va, ¿eh? ¡Ay! ¡Qué emociono! ¡Sí, sí, sí! ¡Ahí vamos! Bueno, canta gente. Ahí vamos, ahora sí. Gracias. Os quiero, ¿eh? Bueno, A saco circo, logo voltarán. Temos aí que unha bola que se deixou esquecida. Logo explicamos para que nos vai servir esta bola. Antes, seguimos, outra categoría, máis categoría. E aquí, unha categoría na que hai un destacado no Concello de Gondomar. Antes, chamamos a Loli Castiñeira, teniente alcalde do Concello de Salceda de Casela, se nos pode acompañar para a seguinte entrega de premios. Se nos pode acompañar, Loli. Xa nos vai acompañar para a seguinte distinción e para as seguintes Brais, Misa, García. Hoxe no campeonato que hai en Avilés, nos campeonatos de España non podía asistir. Grazas, Loli, por acompañarnos. No nome de Brais, Misa, García van recoller o seu premio. Hoxe, por motivos deportivos, Brais, que non está, moitísimas grazas. O recoñecemento pro duatlón, para Brais, Misa. Aquí para a foto, e aí ven o recoñecemento. A foto, por favor. E aquí temos a noso campeón hoxe en capela, podemos dicir, a Brais. Sí, témolo ali descansando porque mañán pola mañán ten unha proba durísima diante de 180 compañeiros do resto de España. En Avilés, outra proba máis, outro reto máis de Brais. Mais, outro máis na súa... Para na casa, non para na casa. Entre o traballo e o deporte vémolo moi pouquiño. Do atlón, non penso no triatlón ou xa é moito? Non, o triatlón foi no deixando porque o da auga non se lle daba ben. É máis de terra, non? Sí, donde piso voi. Pois moitísimas grazas, nada, darlle os ánimos dende aquí a Brais, logo seguramente a ver se podemos falar máis. Moitísimas grazas. A ti e a todos vos, gracias. Seguimos aquí con Loli, que vamos aquí con máis en Salceda de Caselas, aparte de patria de Denis Suárez, aí un dos grandes referentes do fútbol, pero tiro con arco hai algo ou non? Ou podemos facer algo? Pois non, debe ser das poucas cousas que non hai en Salceda, porque o que temos é unha amplia... Vamos, temos nenos de 0 a 14, pois estamos nos 1669, imagínate se podemos ter deporte. Facer unha gala así conxunta desto do Valmiñor, todo, que quedaba bonito. Non digas nada, pero veño aquí a observar. Alcalde, se queres pedir algo ao Concello do lado, aquí estamos... Xa quitou a lista, quitou a lista. Xa... Non me vai chegar a libreta para apuntar hoxe. Son moitos os que piden, Paco, eu non che vou pedir nada hoxe. Nos imos pedir que veña a seguinte categoría, a do tiro con arco. Aquí o grande Guillermo Tell que temos aquí en Gondomar. Non é Guillermo Tell, pero apelídase un pouco parecido. Xosé Alberto Villarroel Salgueiro. O destacado no tiro con arco, unha trayectoria longa e dilatada. No mundo do tiro con arco, Xosé Alberto, que vai recibir esa distinción. A fotografía aquí. Y ahí está, Xosé Alberto Villar Salgueiro. Decía eu,
Salceda podemos ir dar unhas clases, non? Ali hai tiro con arco. Sí, sen problemas. Pode seguir pedindo, Aquí, aínda que chegue a lista que o alcalde xa deixara de apuntar, nos quedámonos coa cabeza, veña. Patrocinio. Patrocinio. E non é un nome, non? Para levar o nome de Gondomar para aí adiante. Que está no... Onde podemos levar o... O nombre do club está o nombre de Gondomar, Serra de Gondomar. Patrocinio para cando vayamos ao Campeonato de España. Estades para ir ao Campeonato de España, entón? Claro. Claro, o ano pasado cuarto de España. En aire libre. Entón, como podemos chamarlle aí ao patrocinio? Como podemos poñerlle? A ver, dá idea. Non sei, iso que decida o Concello. Concello, apunta, a ver, veña, outro para apuntar. Non lle vai chegar a libreta, vai ter que ir mercar unha. Papel aí, de sobra. O tiro con arco, como subsistides, cal é a vosa existencia, como argallades todo? Como subsistimos? Pois cada un paga o seu. Con ilusión, non? É ilusión, claro. E o da puntería, a ver, como se afina? Porque moitos se ten visto así en plan espectáculo, pero claro, o tiro con arco, como se afina a puntería? Pero tiro con arco hai varias modalidades, que está o olímpico, que é o que vai ás Olimpiadas, despois está os... Está Miguel Alvariño, non? Que é galego. Alvariño. E despois está o arco de poleas, que é este que dá corda non sei cantas voltas, e despois está o que tiramos, o que tiro eu, que é o tradicional. Un arco de pau, apuntas como cando tiras unha pedra, tiras, miras... Cando o Campeonato de España? Digo por ser a tempo, pero patrocinio. En maio, Campeonato de España... Estamos aí apurando, apurando. É o mellor momento hoxe para pedir, Claro. Esta gala está ben ubicada no tempo. Señor, aí está. Xa puxestes vos a propósito. Nos non. Moitísimas grazas e a seguir aí apuntando. Moitísimas grazas. Gracias. Loli, moitísimas grazas e a seguir apuntando. Xosé Antón Araúxo, concelleiro do Concello de Gondomar, vai nos acompañar pro seguinte premio, para a seguinte distinción, e ademais é un dos deportes de referencia no Concello de Gondomar. Xa nos acompaña Xosé Antón Araúxo, e o seguinte vai ser o patinaxe artístico. Xa saen os aplausos antes de sair. Isto sí que aquí a nivel mundial xa. Imos ver quen son os nominados no patinaxe artístico, quen son os que recollen a distinción no patinaxe artístico nunha das capitais mundiais, podemos decir, deste deporte. Aí vemos os primeiros piriños. Xa se rin, a ver, deixo volver. Joel Ribeiro, Alba Franco, Iria Boullosa, por favor, subide. Hola Joel, moi boas. Vaya grupo de fans que tedes aí en primeira fila, Vaya grupo de fans. Poñedemos un pouco aquí cara ao medio que vos van a entregar as distincións. Joel Ribeiro, escativo, pero sempre o máis bulideiro, Alba Franco e Iria Boullosa Zarraquiños, os tres que reciben esas distincións. A foto. A ver, primeiro de nada, a ver, dille algo a esas que hai aí na primeira fila, a ver, porque saíron as fotos e xa se rían. A ver, primeiro, quen son as vosas fans, amigas, métense vos moito con el? Amigas e compañeras. Sí. Tes unha mirada así cara a elas que cando vais xe matuas. No, tampouco. No. A ver, por que se metían con vos? Como? Por que se metían con vos? Ou por que hai que... Porque elas tamén son boas patinadoras. É dicir, que queren estar na, mira, vindeira edición a ver se están eles aí tamén, non? Claro. Joel, ti sempre aí o máis campechano da... ti és o xefe de todos, non? Sí. Trátante ben? Sí. Esas tres tamén? Sí. Oye, está o patinaxe que se sabe en Gondomar, a que sí? Sí. A verdade é que a nivel de patinaxe Gondomar case unha referencia. Sí, a verdade é que sí. Cal é o vosso soño? Porque soños xa tedes tantos aquí en Gondomar coa patinaxe que, vamos, xa de tanto soñar... Non sei, que intentar dalo todo no mundial. Mira que coñecedes o mundo, Sí, mucho. Que o que máis vos gusto de andar polo mundo adiante, a ver? Non sei, estar todas juntas e disfrutar o momento. Porque queren ir a Disney, a París. Queren ir a Disney?
Claro, hombre, este año vamos. Vades a Disney tamén? Intentaremos ir. Alcalde, apunte. Estas rapazas van a París, por lo menos hai un tren directo a Disney, poden ir ali. Nada, en 20 minutos chegades, Bueno, no es en París, Pretiño. A canto, a ver. A 7 horas. 7 horas. Ui, entón xa temos máis complicado, pero facemos un esforzo, facemos un esforzo. O da China tamén é impresionante, non? A China sí, recomendamos a todos ir a China. Sí. Iso é máis complicado, non? E supoño que é unha experiencia vital, non? O de ir a China. Sí, non me lo esperaba así tan... Agora o nome de Gondomar na China, como dicían Gondomar en chino, sabede? Non sei, non. Joel, ti tamén, apúntate aí. Tú apúntate con elas, Ti... Sí. Cal é o teu soño? A ver, cal é o teu soño, Joel? Ti nun coche de rally non te vexo, non? Ti máis de rodas, pero rodas de patinaxe. Sí. Sí, ti no coche entón con Alberto Meira non te subes, non? Ni nas carrilanas con Hugo Comprais. No. Entón, nada, témolo cas 4 rodas, que son máis seguriñas. Grazas aos tres e parabéns. Moitísimas grazas e a polo Mundial. Grazas, Doixo Cantón. Seguimos con máis premios, con máis categorías. Vamos a ir o Canicross. A Antón Fernández, membro do xurado que nos vai acompañar para entregar premios moi especiais. Canicross by Yorkie, nosa amiga, que nosos amigos, Noelia Piñeiro Pérez. Este es Medra, hola. Noelia, a foto. A distinción para Noelia Piñeiro Pérez, Xosé Antón, por favor. E que ten tamén... Ai, lembremos como se chamaba a nosa... Gala. A ver, estate quietiña, a ver, fotógrafo, a ver, un momentiño, a ver, unha, dúas... Aí está, que monada. A ver... Estáse axustando a súa distinción. Por aquí, claro, isto é un deporte de equipo. A foto, aí... Mira para a cámara. Oi, xa marchou a cámara. A ver se volve. Noelia, está feito unha maravilla, Ponte por aquí para diante, por favor. Está feito unha maravilla, Está, cada día está máis forte a pesar da súa idade. Como vai mellorando o equipo, ano tras ano, a compenetración? Sí, home, a compenetración con ela xa creo que xa é inmillorable. Xa estamos nun punto e agora estamos ca pequeniña. Esta temporada correndo... Hoxe non puido vir, non? Hoxe non puido vir. Non. Que, bueno, pensei en cal das dúas traía e que eu creo que as fotos que mandei eran da outra cadeliña e dixen, bueno, outra cadeliña xa llas presento aí. Temos aí medalla, mandamos unha medalla, se non comparte con Ara. A verdade é que é un auténtico luxo ter compañeiros de viaxe así, non? Sí, pois sí, hombre, ela realmente é o motivo polo que eu me subín encima dunha bicicleta de novo. Desde que era pequena non me volvín a subir hasta que a tuven a ela. Así que sí. Este ano foi un ano, supoño, que moi bo para todos, a seguir mellorando. A seguir mellorando, claro, por suposto. E cando veña pequeniña, pois vamos, a iso xa vai ser o máis. A pequeniña está dando máis a lata que esta, Sí. Sempre sois pasar, Sí. Noelia, por moitísimas grazas e parabéns, grazas. Que ademais, vai dar nominada Noelia a categoría de mellor deportista. Xosé Antón, seguimos agora con máis. Seguimos con máis. Que veñen os amigos, a mí gusta chamarlle Virlos Celtas, pero son os Bolos Celtas, que son a seguinte categoría. E como non, os grandes campións, non vou dicir son Galicia, serán a nivel mundial, están no Concello de Gondomar. José Villamarín Méndez, Santos Prado de Iglesia, Roberto Pazmisa e Ismael Torres, que van ser os distinguidos nesta gala do Concello de Gondomar. Que poden que nos acompañen. Santos, Roberto, Ismael e José Villamarín. Os 4. Os campións. Este é a canteira. Empezamos pola canteira. Participando en mundiais e demais.
A verdade é que é un referente non só a nivel galego, senón español e mundial. O Concello de Gondomar, nos birlos celtas, nos bolos celtas. Aí está do Club de Peiteiros, aparte, o chanda, como ten que vir aí, amosando o nome de Peiteiros. Adiante, por favor, aquí, colocándose aquí, unha foto dos premiados. Ao lado destes mestres, que se sinte dos bolos celtas? Bueno, non sei. Aprender moito deles, non? Danche trucos ou gárdanos, a ver, os máis veteranos. Eu non xogo con eles. Amigo, pero aprendes, miras. Sí. Sí, pero por eso, pero terás que ir collendo os trucos, non? Bueno. Ou escóndenos. Sí, eso. Hai que esconder os trucos para este rapaz. No, hai que tratar de enseñarles, y él es compañero de equipo, pero, bueno, de los que aprendemos son de ellos. Vamos a ver cos mestres. Hai canteira, que é importante. Sí, tiña que haber máis aínda. Sí? Sí, porque senón se muere. Pida, que estamos no día. Sí. Bueno, queremos que veñan máis chavales e cos pais sempre... Promoción e canteira, non? Pero que se involucren un pouco máis os pais, porque hai que probalos, hai que... Como se fai iso? Como se conseguís? Pois metendo chavales pequenos, se estuvo implantando en colegios e tal, pero non vai moito para diante. O importante é a tenacidade, seguir. Sí, agora hai canteira. Sí, hai canteira. Isto ten futuro aquí. Digo, polo menos a nivel internacional sempre os clubes de Gondomar son dos punteiros. Sí, a verdade é que estamos nun momento bo. Sí. Xa que están aquí, temos unha bola aí. Non sei se andan os compañeiros de Saco Circo por aí. Compañeiros, yo, andas por aí? Vou ter que rescatar, que anda preparando non sei o qué. E temos unha bola aí, imos buscalos. Andas por aí? Veña. A ver, yo. Nos bolos celtas son uns fenómenos, pero a ver, primeiro de nada, como se chama isto? Non son bolos, son mazas. Mazas. Mira, teño unha bola, podemos facer dúas cousas. Ou poñémolos aí e colocámolos a ver que puntería teñen, ainda que non sexan bolos celtas, paréceche? A ver, vamos, demostración en directo. Quen se atreve? Agora non quere tirar ninguén. Mestre. Te, mestre. Con dous só, ou con... A ver, con cantos probamos? Con 4. Isto non son bolos celtas, son mazas de circo. A ver, preparados. 1, 2... Ui, veña, repetimos. É complicado, con a bola destas, A ver. Preparados, a ver. Preparados. 1. É o risco do directo. 2, 3. Véame, boa, foi boa. Ala vai a bola, Alguén máis atreve? Home, aquí, veña, que se atreve, aquí hai competencia. Líder con 2. Ya, logo poñemos a ti tamén a tirar, Se non... A ver. Preparados. Listos, vai. Hola, ese sí que foi gordo. Ese foi bo, moitísimo. É máis complicado isto que os corbirlos. Non é... Son diferentes, non? Todo se leva desde empezando de pequeno, como empecé eu con 7 anos ou así, e vou levar 50 e tantos anos xogando, aprendese fácil. Pois moitísimas grazas por acompañarnos e moitísimas grazas tamén por ver in situ como son os bolos celtas, como se tira. Moitísimas grazas. Son os destacados no Concello de Gondomar dos bolos celtas, e como ben dicíamos, non son bolos, son mazas, e a ver que fan con eles a Saco Circo.
un forte aplauso a Saco Circo, Son de Gondomar. Seguinte premio, vai nos entregar a concelleira Iria Lamas, a quen chamamos para as seguintes categorías, ben diferenciadas, unha de pista, outra de auga. Seguinte categoría, seguinte deporte, tenis. Con dúas irmás protagonistas, con dúas grandes campeoas do Concello de Gondomar. As irmás San Juan Ares, Antía e Claudia, que xa nos poden acompañar. Hola, as dúas, Iria, por favor, a entrega de premios, de medallas, de distincións como a destacada nesta terceira gala de deportes do Concello de Gondomar. A foto, por favor. A Antía San Juan Ares. Claudia. Quen está aprendendo inglés das dúas? Yo. How are you? Fine. Andas ben de inglés, non? Bueno. Vas teros a Estados Unidos? Sí, agora mesmo estou falando con máis ou menos 6 universidades. Estou aí valorando todo e aínda non sei, pero sí, estou en proceso. Vas a estudar, xogar o tenis? Ambas. Vou a estudar na universidade, pero compaxeando co deporte, xogando tenis. Ali, ademais, pode ser un salto de calidade importante, non? Claro, esa é a gran oportunidade, que non teñes as mesmas oportunidades aquí que alá. Que vas a estudar? Pois gustaríame estudar algo relacionado, algo como business ou marketing. E que vas facer? Eu tamén. Estás triste? Non. Ou contenta que se vaya? Contenta. Estás contenta que se vaya? Xa todo para ti. Xa. O que pasa é que vas ter que xogar contra unha parede, non? Porque o mellor xogaba desas dúas tal, e agora que? O frontón. Ya, é verdade. Sí. Compras unha máquina desas que tira pelotas, ou esas son aburridas? Máis aburridas. Como é a tua irmá, como xoga? Un pouco difícil. E como é a tua irmá? A miña irmá na pista moi agresiva, sempre pegando palos. Cal foi o resultado do último partido que xogaste xuntas? Hace moito tempo e... Hai moito tempo que non xogades, é dicir, tedevos aí collidas de ollo. Sí, no verán. Daquelas nada, nin murmiradas na casa. Sí. Que vos pasa, entón, na casa? A ver, entón, non xogades entre vos e tal, está enfadada porque se vai. No, eu penso que ela está moi contenta, está deseando que marche xa. Pero, sí, intentamos non xogar moito para evitar moita rivalidade. Ten futuro? Miña irmá, sí. Sí. Vai ser mellor que a ti? Sí, eu penso que sí. Apúntate esa, Moitísimas gracias ás dúas e que che vayan ben as cousas en Estados Unidos. As estrelas do tenis en Gondomar. Cambio radical da pista ao mar. Que aquí tamén esta é unha disciplina que está comezando pouco a pouco o surf. Ainda que haxa que ir á praia aí a nada, a practicar no surf en Gondomar, tamén temos unha futura estrela deste deporte. Aí a teñen xa Ana Moledo González. Ana, por favor, acompáñanos. Aquí, por favor, foto. Ana, es o futuro, do surf aquí en Gondomar. Están postas moitas esperanzas en ti, pero estás empezando nisto, como están sendo estes inicios? Pues muy bien. Bueno, empecé bastante bien y ahora pues estoy viendo para ir a competir y así. Onde adestras? En Patos Surf. Falamos aí con o concelleiro de Nigrán que vos trata ben. Sí, me estoy bien. Cal é o teu soño? Así, onde che gustaría ir a participar, a competir? Pues me gustaría ir a lejos por Australia y que hay muy buenas olas. Sí. Alcalde, apunte, esta rapaza en 2-3 anos a Australia, que quere ir. Pouco a pouco, supoño que vas collendo gusto, non? Sí, claro. Y además con todos los amigos y todo. Animas a máis xente de Gondomar que vai á praia contigo? Sí. Hai algún que seguro que vai, non? Supongo. De momento non. No vi.
pues nada, que se apunten os rapaces que queiran aí, con Ana, a surfear. Moitísimas grazas, Ana. Ana Moledo. Seguinte categoría, Manolo Gómez, que nos vai a acompañar para entregar a distinción o seguinte deporte, tamén un deporte de referencia este ano, en os últimos anos, no Concello de Gondomar. O concelleiro Manolo Gómez, que nos vai a acompañar para as distincións no tenis de mesa. Tenis de mesa que esta non chegou a Superdivisión, o Vincios de Gondomar, e aí temos algunhas das futuras estrelas, serán estrelas reais do tenis de mesa. Andrés Torres Vidal, Luisa Pintos Barreiro, Eladio Costas, que nos acompañan xa para ser recoñecidos. Xóvenes e non tan xóvenes, veteranos e noveis, aquí, sendo recoñecidos, sendo distinguidos. Andrés Torres, Luisa Pintos, Eladio Costas, acompáñanos Andrés e Luisa, que van recoller a súa distinción. Poñede buscar aquí, cara ao medio, para que vos vexan ben as cámaras. Aquí, moi ben, aí, ben colocada, aí. E esa distinción para Andrés e Luisa, dúas das novas estrelas e promesas deste deporte do tenis de mesa, que xunto coa patinaxe son dos deportes de referencia a nivel español. No que Gondomar está escribindo páxinas destacadas. A ver, por que tanto éxito tenis de mesa? Aquí. Bueno, porque creo que é un deporte así bastante con tradición. Un deporte bonito, distinto ao fútbol ou baloncesto. Aos nenos gustalles moito, moita xente ten unha mesa na súa casa, quere probar. Ti como te animaches? Como empezaches nisto? Porque mucha gente de mi familia juega, mi hermano, mi padre, y pues me animé. E onde coidas que podes chegar, pouco a pouco? Porque claro, tes unha vida moi longa por diante, e aquí en Vincios a verdade é que en Gondomar hai unha tradición tremenda, hai referentes arriba na elite, eso tamén é un aliciente. Hombre, espero llegar a jugar en ligas muy buenas y pues estar entre las 3 primeras de España. Estamos aí coas camisolas da selección española e demais, xa son aí formado, non? Sí, bueno, son dai 2 anos ou así, quizáis antes estaba entre os 10 mellores ou 5, e agora, como pasei de categoría, é máis difícil, hai máis xente, máis maiores. Pero iso anima máis, non? A seguir aí dándolle. Sí. Para acabar medrando tamén, entras nunha nova categoría e veña. Eu non xogo para ser o mellor de España ou tal, eu xogo para pasalo ben. Pois seguido pasando moi ben e seguido disfrutando do tenis de mesa. Moitísimas grazas. Grazas, Manuel. Seguintes premios. Xosé Manuel Chamorro, que nos vai a acompañar outro membro dos xurados para dar as seguintes distincións. PTT Enduro. Ese ciclismo que tanto se practica polas serras do Mariñeiro. Pablo Salgueiro Troncoso é o distinguido no BTT Enduro desta gala de deporte. Pablo, por favor. É o recoñecido este ano no BTT. Entramos xa no mundo das dúas rodas. Quinto no Open Galego de descenso, 39 anos, pero segue dando todo. Monte arriba, monte abaixo, Pablo Salgueiro. Outra cousa non, aquí non se pode pedir, pero lugares para adestrar, fermosos, bonitos. Tiña que estar un pouco máis arranxado, non? A mago dos incendios, non? En dos incendios, que temos que ir noso monte a traballalo, para poder facer o noso deporte. Senón, non temos... O marco incomparable, non? O marco incomparable. Os montes... O mellor que hai en Galicia. Sí, para practicar este deporte, sí. Temos dos mellores montes. Costa moito? Tempo, esforzo, traballo? Todo. Tempo, esforzo e broncas na casa. Na casa.
É dicir, o de marchar un domingo pola mañá, aí queda todo. Chegar enteiro sempre. Non chegues cascado porque senón... Se non a tarde do domingo, que hai que facer isto na casa tal, ui, veño do monte. É o que ten, pero bueno. O importante é chegar enteiros, como dicimos nós. Pero bueno, e logo ten a recompensa, non? Sí, cando acabas unha carreira e salche todo ben, chegas orgulloso a casa, pero bueno. Cal é a vindeira que tes en mente? Mente levo un ano un pouco chungo. Mancado no Campeonato de España, mancara, non? Para entrenando para o callao de enduro, rompí a nariz e fixura de cráneo. Bueno, as gañas tolas xa de volver a competir. Sí, esperamos este ano facer unha carreira. Gracias por todo. Gracias a vos. Parabéns por esa distinción a Pablo Salgueiro. Un dos destacados, o destacado do BTT. Seguimos coas dúas rodas. Coido que estamos co día dos irmáns, non? Veñen máis irmáns aquí. Aparte estes tamén dous cracks. E o día dos irmáns premiados no ciclismo. Pois hai dous, aí ben pretiño nun club ciclista no Coruxo, que están destacando. Aí vemos coas medallas, cos trofeos. E a ver se achegan. Ricardo Martín Buba, Dani Martín Buba. Ricardo e Dani do Club Ciclista Coruxo. Ademais que este ano na subida a Groba que fixeron un campeonato espectacular. Ricardo e Dani, con José Manuel Chamorro aí, os mellores do mundo do ciclismo. Por que queres que empece? Por ti ou polo teu irmán? Quen é menos tímido? Menos tímido. Tes pinta de ser menos tímido, ou non? A ver, primeiro de nada, como é correr aquí co teu irmán? Bueno, na casa a veces hai bronca. Hai piques porque andades os dous a carreira, hai de máis a modo, como lle dicían Alberto Meira, que ativa, non, hai de máis a modo que vos vades esmendrellar. Sí, tamén o meu pai danos a bronca porque non sabemos ir tranquilos e así. Caen bronca? Un pouco. Pero de quen é culpa iso, a ver? Os pequenos din que se sempre teñen a culpa, non? Ou non, os grandes? Máis de o meu irmán que non me espera. Ah, que non esperas por el, vale. Home, claro, vamos a ver. Terá unha bici ao mellor máis grande, tes unha bici máis grande, corres máis, máis velocidade. O que pasa son as pernas. Amigo, claro, home. Ti un pouco medras igual, O que pasa é que ti estás facendo historia, non? No club ciclista, que vas a probas que non iba ninguén da tua idade. Sí. Aí non podes esperar por el, non? Ti tiras para adiante. Sí, home. De vez en cando hai que esperar. Fíjate dos maiores, que dan vos consellos, ou non? Sí. Tente machacado na casa ou non? Bueno. Tente machacado. Bueno. De vez en cando. Os maiores sodes os que tedes aí que... Bueno. Os que levades todas, non? Sí. Cal é o... Non sei, non vou dicir o soño, pero a que che gustaría seguir medrando no ciclismo? Intentar chegar polo menos ao Campeonato de España de ciclismo. Se tal un pouco máis. Se vai ao Campeonato de España vas a animar o teu irmán? Non. Como que non? Home, sale bronca na casa ao chegar, Xame, sí. A ti tamén che gustaría ir ao Campeonato de España? Sí, se pode máis. Sí. Oi, só unha dúbida. Cando cuidades as bicis, cando limpades as bicis, cada un limpa a súa, axudades vos un ao outro, cando as arranxades ou como facedes? Sós. Cada un a súa. Pero ti non lle axudas nada a él? Depende, máis ben el a mí que... Vale. É máis mecánico, non? Sí. Oi, que sigades así, animo o teu irmán, animo o teu irmán. Quen é o que mellor se porta dos dous? Sí. O maior sempre é o maior. Grazas aos dous, seguide pedaleando moito. Os irmáis Martín Buba, Ricardo e Dani. Xosé Manuel, o seguinte que nos ven, downhill e tear jump. Imos preguntar a xente que non sabe que é. Pois, downhill e tear jump. Isto ten que ser a leche, nin gimnasia acrobática nin demais. Brais Pérez Figueiras. Se fai isto das fotos, na realidade, porque non trouxo a bici, que senón, home, bueno, non pode traer a bici. Pois Brais, que vai recibir a súa distinción. Non me extraña, Brais, non me extraña, Aí está, aínda así, a distinción para Brais Pérez Figueiras.
Non che vou preguntar que che pasou. Unha mala caída. No, se facedes iso das fotos, vamos, as caídas que son boas xa, vamos, son... Non sempre caes ben. A ver, downhill e dirt jump. Downhill que... É descenso polo monte e a toda velocidade. E o dirt jump? Dirt jump son saltos de terra todos seguidos e facer a maioría de trucos posibles no aire. É como esta da patinaxe do skateboard, pero versión bici, non? Sí. Onde adestras por aquí? Onde practicas? Temos circuitos así polo monte, así. Non están na vista. Pide para o alcalde, apunte un circuito. Queres un circuito? Sí, claro. Veña, é o teu momento. Un circuito, pero a lo grande. Aquí, po Concello de Gondomar. Circuito grande, con que? Que lle poñemos? Vestiarios? No, vestiarios non, rampas de terra enormes. Rampas de terra... Pide. No, é iso máis. Nada máis. Rampas de terra enorme, un circuito para o Concello de Gondomar e que veñan de toda a redonda, non? Aquí de todos os lados. Podedes ser o referente aquí do sur de Galicia. Sí. Cantos máis, millor. Apuntado está, por lo menos apuntado está. Brais, que te mellores. Para cando voltas? Non sei, dixeronme 10 días, pero non sei. Xa queres volver mañá, non? Se pode. Claro, canto antes, mellor. Veña, por lo menos disfruta de hoxe. Grazas. Brais Pérez Figueiras. Moitísimas grazas, Samuel. Vai nos acompañar un home que é un santo seña do ciclismo, que é Xosé Luis Ferreira, que vai dar os premios do fútbol. Señor Ferreira, por favor, acompáñenos, que vai entregar os trofeos aos mellores do fútbol de Gondomar. Aí temos a Alex Vila Santos, porteiro que foi no seu día do Ciclo de Fútbol, agora no Londras, Miguel Fernández Rodríguez e Miguel Ramón González, os tres distinguidos, que só poden estar dous hoxe presentes, Miguel Fernández e Alex Vila. Señor Ferreira, Miguel Ramón González logo manterán o seu saúdo, e aí temos a Miguel e Alex. A irmá de Miguel. Temos representación de Miguel Ramón González. Son os distinguidos como mellores do fútbol nesta gala do Concello de Gondomar. E temos a Xosé Luis Ferreira, que tamén, a mellor agora, tamén o ano que ven temos que nominar no mundo do fútbol. Señor Ferreira, vostede... Poñémolo o ano que ven para o mundo do fútbol. Propoñémolo, que agora, dime que agora deixou o atletismo e está no fútbol. Bueno, eu se empecé polo fútbol, despois pasei... Pero volve agora, non? Volve aí a dar caña. Agora, sobrevivir se pode. Para mí o deporte xa sigo ainda practicando algo, en plan, pero nada, é un pouco tarde para ser practicante. Pero para os premios, mira, nunca é tarde, No. Para ser premiado, sempre cae ben. Falamos cos premiados. Como quedou o Celta hoxe? Non sei. Non sabes? 4-0 a Sevilla, 4-0. Vaya cara que pos. O importante é ti, non? Sí, bueno. Que supón esta distinción e este recoñecemento? Moi importante, la verdad. Sí? Sí. No mundo do fútbol, a ver, primeiro, en que posición che gusta máis xogar? Medio centro. Medio centro, iba a decir media punta aí e tal, pero medio centro tamén. Cales son as túas expectativas, tú, miras? Bueno, pues me gustaría chegar a profesional, a futbolista profesional e xa está. Temos aquí un porteirazo, de terceira división. Que tal? Hola. Alex, no Ourense, no Alondras agora, pero sempre aí, coa túa idade tan novo, aí sempre xa na terceira. Sí, moi contento, desfrutando da categoría que é o primeiro ano e dándolle duro. Mañá Santiago? Mañá Santiago. Vaya partido. Compostela, Alondras, aí estarás ti en San Lázaro, que bonito. Partidazo, estamos a 2 puntos da fase de ascenso e a loitar. Mago Gondomar, non? Que anda aí a ver se salva. Que teredes algún amigo que outro aí no Gondomar. Sí, bueno, alguno tenemos. Sí, temos moitos, eu teño moitos. A ver se salva, non? A ver, eso espero. E o teu irmán que, a ver, como representante legal nesta circunstancia, a ver, como é como futbolista? El mejor. Hombre, sin duda. Que este se todo, non? Home, o mellor irmán e o mellor futbolista. Son diferentes posiciones, así que... Que xoga o teu irmán? Medio centro, media punta. Vai media punta. Media punta, sí. Temos aí algún recado?
A ver si tenemos algún recado por ahí, a ver si tenemos algún recado. Hola, quería agradecer a todas las personas que han pensado en mí para ser nominado a la Gala del Deporte, en mi caso en la modalidad de fútbol, y agradecer por este premio que lleva mucho esfuerzo detrás. Y nada, un saludo. A ver, de Miguel Ramón Fernández, ese non podía vir, non? Está en Santander. Sí, juega mañana por la mañana, por lo tanto, es lo que hay. Pues nada, mándalle da nosa parte, bueno, xa lle vas a entregar a medalla, xa llevas a tal, e mándalle o saúdo tamén de Alex e do outro compañero. Moitísimas grazas. A vosotros. Pois son os destacados no mundo do fútbol, a seguir así. Os destacados no mundo do fútbol. Imos cambiar... Moitísimas grazas e siga vostede así. Imos a cambiar un pouco de percorrido. Ata agora había nominados, había gañadores, pero chegou a hora da verdade. Ahora, falaba antes Cristina Fernández Piñeiro dos mellores, os patrocinadores, os clubes, os eventos deportivos, pero aquí o xurado sí que tivo que decidir. Había candidatos e ten que haber un gañador, 3 candidatos, un gañador. Cristina Fernández Piñeiro, madriña, por favor, se nos pode acompañar outra vez. Nestes sobres atópanse os premios das seguintes categorías. Cristina, temos evento, clube, patrocinador. Casi nada. Falabas dos patrocinadores importantes tal, pero tamén a xente que organiza os eventos, os clubes. Moito esforzo, pero sin cartos. Alcalde, vai apuntando, veña, máis. Non lle vai chegar a folla, Imos comezar. Mellor evento deportivo. Estamos buscando aquí nos sobres. Está difícil. Campeonato de Galicia Escolar, Serra Enduro Galiñeiro, Campus Manolo Sanchís. ¿Quién será? Vais a nos perder o sobre, Ai, que se nos colaba. Veis con o directo. Mellor evento. Sen trampa e sen cartón. Abrímolo. E o gañador, Ben. O xurado da terceira gala do deporte do Concello de Gondomar. Un momento. Antes de dar os gañadores. Imos chamalos. Representante do Campeonato de Galicia Escolar, Enduro Serra do Galiñeiro, Campos Manolo Sanchís, por favor, que nos acompañen os 3 para darlle un pouco de emoción. Por favor, se nos poden acompañar os representantes antes da lectura. Campeonato de Galicia Escolar, segundo Enduro Serra do Galiñeiro, cuarto Campus Manolo Sanchís. Poñémonos aquí, por favor. Xa temos aquí a liña. Todos terán distinción, pero un será o gañador. Isto como nos Óscars. Cristina, procedemos. Seguimos. Polo tanto, o xurado da terceira gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio ao mellor evento deportivo ao Campeonato de Galicia Escolar Fase Sur, Judo, Cadete e Infantil. Parabéns. E tamén o recoñecemento os outros dous eventos. A foto, por favor, e a entrega tamén das distincións. O enduro do Serra do Galiñeiro e o Campus Manolo Sanchís. E a foto, por favor. Tiene a foto, por favor. Deixamos aí o primeiro. O primeiro premio, ese campeonato. Que supón ese traballo que se fai no xudo con tanto rapaz, con tanto cativo? Pois la verdade,
muy agradecido por el reconocimiento, porque siempre sienta bien, ¿no? que valoren el trabajo y todo lo que ello conlleva. E tamén no enduro que sempre está aí dando guerra. O enduro, a ver, sempre dando guerra. Bueno, podemos o que podemos. E a seguir máis anos. Sí, ahora toca un paronciño por culpa destes lumes de outubro. Bueno, cando poidamos recuperar o tema e a seguir aí facendo cousiñas. E a seguir tamén co campus. Seguimos. Este ano volve outra vez a pasalo ben. Como é o deste ano? Podes facer un pouco de publicidade? Pois non o sei, porque non falamos con Manolo todavía, pero creo que vai ser máis corto que o ano pasado. En que datas? Para que datas? Da primeira semana de xullo, creo que por aí, máis ou menos. Aí queda ese aviso. Moitísimas grazas aos tres, moitísimas grazas. Seguimos. Despois dos eventos ven os clubes deportivos. Temos aquí xa de primeiro, agora nos coe. Mellor clube deportivo, imos ver quen son os clubes deportivos, entidades deportivas nominadas. Xa poden ir acompañándonos o Gondomar Fútbol Base, o Eixo Gondomar e o Club de Tenis Gondomar, Club Patinaxe Eixo Gondomar, Gondomar Fútbol Base, Club Tenis Gondomar, que nos acompañen xa para saber quen é finalmente o elegido como mellor club deportivo e entidade deportiva. Gondomar Fútbol Base, Club Patinaxe Eixo Gondomar, Club de Tenis Gondomar. Abrimos o sobre, sen trampa e sen cartón, e damos lectura á resolución do xurado. O xurado da terceira gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio ao mellor clube deportivo o Clube Tenis Gondomar. O Club Tenis Gondomar, que é o distinguido, que trae moito fan. E tamén os recoñecementos finalistas, que se lle vai facer entrega ao recoñecemento, porque tamén ten a súa distinción o Gondomar Fútbol Base e a distinción ao Club Patinaxe Eixo Gondomar. E a foto, por favor, se se pode. Poñedevos un pouco para adiante, aquí nesta liña, con Cristina Piñeiro, a nosa madriña hoxe. Vou empezar polo medio. Patinaxe, que sempre Gondomar está aí a cabeza de todo. Poñedemos un pouco para adiante, por favor, así, para que nos vexa mellor. Digo da patinaxe que sempre ten algo que dicir en Gondomar. Sí, no. No, vamos, somos dos equipos en Gondomar, el Eixo Gondomar y el CPA. Nosotros no somos los que fuimos a China, pero... Levades vos ben, ¿no? Sí, bueno. Levades vos. Nos llevamos, sí. Y bueno, estamos contentos y pedir una cosita al alcalde, por Dios. Veña. Ponernos parque en el pabellón, porque es horroroso patinar con el suelo. Y bueno, ¿Qué? Algo máis? No, nada. O parque chega, bueno, o parque chega. Algo que pedir do Gondomar Fútbol Base? Sí, hai lista. Césped para os campos de fútbol de Gondomar. Pero natural, artificial... Artificial. Última xeración. Sei que para tamén coa Diputación, non? Ben, claro, sí, a Diputación. Veña, pois esa trasladada a Diputación. Que significa tamén o recoñecemento do Gondomar Fútbol? Pois o traballo de unhos anos dos nenos todos de Gondomar e nenas, porque este ano empezamos con equipo de fútbol, do que eu son adestrador, nunha liga que a nivel de Galicia. Entonces, isto é o traballo de todos os compañeiros, pais, nais, e de todo, de todo Gondomar. E o Club de Tenis Gondomar, había moitos aplausos aí cando había moito fan, non? Moita afición ao tenis. Bueno, a ver, costou un poquinho ao principio, pero creo que ahora somos bastantes, temos un pequeno nome, ¿no? A nivel galego e tal. Bueno, gracias, a verdade que se agradece un montón, sorprendíme, a verdade. Bueno, estou agradecido, eu como entrenador, o clube como entidade tamén. Bueno, nada máis que decir, a verdade que moi agradecido. A seguir así, traballando polos clubes. É duro, pero moitísimas grazas tamén por ese traballo. Os tres. E a todos os clubes do Concello de Gondomar. Cristina, imos co patrocinador deportivo, que aquero que mentaba no discurso. O patrocinador deportivo imos poñendo xa aí
patrocinio e colaborador do deporte. Rosquillas Cristaleiros, Serviancar, Rodosa Renault, por favor, que nos acompañen os seus representantes xa aquí cognosco. Serviancar, que está comezando o seu apoio de caído en pouco, pero moi forte o deporte de Gondomar. Rodosa, que leva xa un tempo, e que dicir de Rosquillas Cristaleiros de Gondomar. Os tres representantes. Ponemos un poquinho para diante aquí, para que se vean mellor as fotos e todo. Máis para diante, por favor. Se non tapamos, aparte para que se vexa moi ben a publicidade aí, que a publicidade tamén ten un prezo e é importante apoiar o deporte, pero tamén que se vexa a publicidade, que se transmita. Cristina, imos a hablar. A ver, falta, falta máis 12 de todo, faltanos o 12. Un aplauso moi grande, por historia, por tradición. Gañes ou non se gañe, a verdade é que o teñen ben merecido, porque nestes tempos apoiar o deporte, apoiar calquera cousa, é digno de mérito. Procedemos a apertura de sobre. Pois o xurado da terceira gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio ao mellor patrocinio deportivo a Rodosa. Pois é Rodosa o que leva a distinción este ano como patrocinador deportivo, pero tamén esa distinción pero o resto de xente que apoia o deporte, Serviancar e Rosquillas Cristaleiro. E o último recoñecemento tamén como nominado como mellor patrocinador do deporte a Serviancar. Chegamos un pouco para a foto de familia dos premiados, dos nominados, da Cristina Fernández coa nosa madriña. Xa vou aproveitar. Que significa esta distinción e, sobre todo, que implica este apoio? Como se está materializando? Como está influindo? Nada, gracias a todos, porque ao final a colaboración é de todos, e sobre todo xente daqui da zona de Gondomar, que nós estamos en Nigrán, pero agradecer, sobre todo a Serviancar e a Cristaleiro, que son daqui máis da zona, pero bueno, nós levamos bastantes anos pois traballando e agradecemos a Gondomar pois este distintivo que nos fai e nos dá moita alegría. Serviancar que acaba de comezar prácticamente, non? Acaba de comezar nesto do deporte, forte, apoiando forte, non? Intentamos apoiar en todo o que poidamos e colaborar con todo. A seguir, porque o ano que ven o mellor toca, Intentaremos. En que vades a seguir apoiando máis? Vades a seguir, non? Importante, nestes tempos. Vamos a intentar seguir e a ver, que pasa. E Rosquillas Cristaleiro que eterno o seu apoio, e sobre todo endulzando o deporte, que é o máis bonito. Eso é importante, pero máis importante é de todas estes rapaces e estas rapazas que dá gusto velos aquí, como triunfan, como dedican o seu tempo libre, para que nós tamén podamos estar aquí colaborando con vos, podamos estar aquí, porque se eles non traballan, non dedican o seu tempo a deportes, e as autoridades non nos axudan, nós tampouco poderíamos estar aquí. Pouco mérito temos. O mérito é deles. Gracias a todos por permitirnos estar aquí. E gracias a esta xente por apoiar o deporte. Moitísimas grazas a todos por acompañarnos e a seguir apoiando. Cristina, moitísimas grazas. Que agora vamos cos últimos sobres. Os últimos sobres, os mellores deportistas. Revelación masculino e femenino. Alcalde, Concello de Deportes. Chegou a verdade. Quedan 4 sobres. 5. Mellor deportista masculino. Mellor deportista femenina. Mellor deportista revelación femenina. Mellor deportista revelación masculino, mellor trayectoria deportiva e logo aínda máis. Pero, con que procedemos? Mellor trayectoria deportiva. Aquí está, o sobre. E vannos acompañar
José Antonio Villar Comesaña, Loles Vila Alonso, Bernabé Costas de Miranda. Os tres nominados a mellor trayectoria deportiva, a escalada, o fútbol e o baloncesto en cadeira de rodas. Aquí están os... Vai proceder Nuria Lameiro a Concello de Deportes. Aí está. Nuria. Bueno, se me permitides, quería que subira connosco o Chamorro, o noso concelleiro e tamén a Iria, por ser veciños e gran amigos dos que estamos aquí arriba. E ora o direi por qué. O xurado da terceira gala do deporte do Concello de Gondomar, por unha unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio a mellor trayectoria deportiva a Bernabé Costas de Miranda. Tamén a distinción aos outros dous nominados á trayectoria deportiva. Sí. Para a foto de familia, se vos podemos centrar un pouquiño para que todo o mundo poida ver unha das fotos máis bonitas desta noite, a trayectoria deportiva. Vamos a disculpar a Loles. Nuria, ¿quieres actuar de voceira? Porque estás en voz. Contenta, estás en voz. Contenta, sí ou non? Eso como se di. Levanta a man dereita, levanta a man izquierda. Contenta. Sí, muy contenta. Sobre todo por este reconocimiento aquí, ¿no? Sí, la verdad es que no me lo esperaba, pero es algo bonito. Todo lo que sea de deporte es bonito. E a escalada, que tamén tivo aí un momento. Un momento en que sentido? Home, un oco aí. Sí, a verdade é que, bueno, o noso deporte é un tanto particular. Bueno, agora xa se nos está recoñecendo a nivel internacional porque de feito vai a ser olímpico en Tokio 2020. Bueno, é un deporte que está collendo bastante forza, non? A seguir abrindo rutas, que me din que auténtico experto en abrir rutas polos montes arriba. Bueno, facendo un poquinho de todo, desde os 16 anos que comecei, pois levo prácticamente 36. Bueno, o que se me dá ben, o que me gusta, e aí seguirei hasta que a motivación aguante. Parabéns por esa nominación. E o home da trayectoria deportiva. Non vou reproducir a verba cando escoitou o seu nome. Non se pode reproducir o que dixeche. Gracias. Simplemente que es un premio que todo el mundo que hace deporte, pues al final, hasta que decide acabar su carrera deportiva, pues lo lleva hasta el máximo. Y de hecho, Cristina, si no es por Cristina yo no estaría ahora mismo aquí, porque es madrina aquí y fue madrina mía cuando empecé a jugar a baloncesto. El apoyo de mis padres incondicional desde que empecé. Voy a agradecer a todo Gondomar este premio porque refleja un poco el trabajo y la superación que tenemos que hacer todos los días, tanto gente con discapacidad como gente sin discapacidad, porque el deporte siempre requiere un sacrificio que muchas veces pues tienes que dejar de lado mucho a la familia y los ves poco, pero bueno, están premios como Paralimpiadas, Europeos, Copa del Rey y todo lo que es el Campeonato de Alto Rendimiento, pues al final te dan premios como estos que agradecido eternamente y muchas gracias, nada más. Un aplauso enorme para os mellores da trayectoria deportiva, Berni Costas, o mellor nesta trayectoria. Moitísimas grazas por estar connosco. E vamos a seguir despois desta trayectoria deportiva con máis categorías. Quédanos sobres, quédanos os mellores deportistas, logo tamén mencións especiais, pero 4 sobres, 4 deportistas, os 4 destacados do ano. Mellor deportista revelación feminina. E as nominadas son... Aí temos a foto das 3. Iria Boullosa Zarraquiños, Blanca Alonso Fernández, Luisa Pintos Barreiro.
que nos poden acompañar, tanto os deportistas como o representante de Blanca, que non pode acompañarnos esta noite. Moi boa enviada, Paco Ferreira, alcalde, mellor deportista, revelación femenina. O xurado da terceira gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio a mellor deportista revelación femenina a Blanca Alonso Fernández. Que cara de felicidade. E o recoñecemento tamén ás súas compañeiras, a Iria e a Luisa, que lle vai facer entrega Paco Ferreira, o alcalde de Gondomar. Aí está. Leva yo ben, a Blanca, Cardallo. A Ferreira. E aí o recoñecemento tamén para Luisa e para Iria. Aí está a foto, por favor, a foto, trayectoria, revelación este ano, femenina, a xuventude ao poder no deporte femenino de Gondomar. Non pode estar Blanca, temos a súa representante, pero se os apartades un poquinho, a ver se podemos ver se chegou a súa mensaxe, que estaba pendente de chegar. Isto das novas tecnoloxías, a ver se permitiu chegar. Son Blanca Alonso, teño 15 anos e vou a gimnasia acrobática en Vigo, no clube Flick Flag. Quería darvos as grazas polo premio e por invitarme, que faime moita ilusión e nunca vos olvidades de min. Agora sinto moito por non estar ali, porque agora estou en Bélxica no campeonato do mundo, pero mándovos un bico moi forte. A mensaxe, recén case saído do forno de Blanca, aí dende Bélxica. Moitísimas grazas a tres, a seguir así, moitísimas grazas. E le vai iso moi ben, Un abrazo. Pois escoitábamos a Blanca dende a distancia como a mellor deportista revelación femenina. Mellor deportista revelación masculino. 3 candidatos, 3 nominados, 3 aspirantes, un gañador. Xa nos poden acompañar os aspirantes: Joel Ribeiro, Sergio Souto, Anxo Cruzat. Un corre, un patina e outro fai de todo. Joel, Sergio, Anxo, aí están por esa orde. Llevamos un poquinho para adiante, por favor. Así. Nuria. O xurado da terceira gala do deporte de Gondomar, por unha unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio o mellor deportista revelación masculino a Anxo Cruzat Mirás. Anxo, que levaba 2, agora vai levar 3. Non hai 2 en 3. Moito tempo aínda teñen Sergio e Anxo e Joel para seguir gañando distincións. Unha distinción tamén para Joel, outra para Sergio. Os 3 destacados. Iso sí, vou dicir unha cousa. Joel, un saúdo ao club de fans. Un saúdo. En club de fans, aí, Joel, creo que se leva a palma. Pero, a foto, primeiro. Anxo, que supón isto para ti? Mira, 2 medallas que levaches e agora o recoñecemento como deportista revelación. Pois pareceme un bo detalle para toda a xente que fai deporte. E agora a polo absoluto, Sí, haberá que intentalo. Agora xa pasaches de revelación a ser unha realidade. Sí. Joel, a ti ainda che queda moito tempo e moito patinaxe, Ti son máis cativo, que pasou por aquí. Pero máis simpático, A quen lle queres dedicar isto? A ver, a quen lle queres dedicar isto? Que ainda non adicache? Aos teus pais? A todos. Así me gusta, A todos. Sergio, e a ti tamén, de revelación, hai que ir a polo absoluto en breve, a seguir correndo. Sí. A quen lle dedicas isto? Pues a mi entrenador y a mis padres y a mi hermano. Pois aí quedan esas dedicatorias. Parabéns aos 3 por todo o que fixeste este ano. Moitísimas grazas. Sergio, Joel e Anxo, deportistas revelacións. Quedan os absolutos. Categoría femenina, categoría masculina.
categoría femenina. Mellor deportista femenina, a terceira gala de deporte do Concello de Gondomar. 3 candidatas: Noelia Piñeiro Pérez, Elena Costas Martín, Sara Comesaña Xesteira. Nos poden acompañar de novo aquí connosco as 3 candidatas: Noelia Piñeiro, Elena Costas, Sara Comesaña, o golf, o canicross e o atletismo como protagonistas. Pues a ver, un poquinho para adiante, por favor. Decimos aquí. Procedemos á lectura da resolución do xurado. O xurado da terceira gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio a mellor deportista femenina a Gala Noelia Piñeiro Pérez. Gala, chamase a Pérez. Gala, ayache. O recoñecemento, alcalde. Mira, que rápido se puxo de pé, Gala, que rápido se puxo de pé. E tamén o recoñecemento ás 2 finalistas que entrega Paco Ferrío, alcalde do Concello de Gondomar. Aí está a foto. Supoño que xa un orgullo estar aquí, non? Nesta nominación, xogando aí. Sí, moi sorprendida, porque non me esperaba. E a seguir aí dándolle a boliña. Como digo eu. Inténtase, porque é un deporte moi relaxante, e desconectas moito do que é o traballo e a vida diaria. Animar, a xente, se quere desconectar o gol. Sí, aparte é moito de mente, co cual non ten nada que ver con outro tipo de deportes. E vendo tan nova e xa como aspirante a categoría absoluta, en nada chega xa o título, Sí, la verdad que no me lo esperaba tampoco y es un gran reconocimiento y también no solo es mío, sino también por una parte de mi familia, que es la que me lleva todos los días a entrenar, los fines de semana a competir, por otra parte a mis compañeros de equipo y en especial a mi entrenador Óscar Fernández, porque creo que es increíble tanto como persona y como atleta que fue y sigue siendo. E quedamos con Noelia, Gala. A pequena tamén ten a súa... vai ter a súa recompensa esta noite, non? Sí, claro, sempre. Que significa isto, Noelia? Porque claro, viñas aquí a recoller o canicross sempre, o recoñecemento, pero agora, claro, é un recoñecemento máis. Hombre, a verdade é que non o esperaba, pero bueno, moitas gracias. Que vai. Esta Gala ergueuse cando recolleches o trofeo, Claro, no momento susto, non hai que gastar máis. Agora nada, agora xa está aquí mirando, está mirando. O próximo ano propoñemos a Gala, O próximo ano? Nominamos a Gala. Agora xa ten a súa distinción. Leva con orgullo a súa medalla. Leva con orgullo. En realidade, o alcalde cando dixo nome dela, non o meu, Sí, non, é verdade, entón temos que cambiar o do sobre, trampeou o sobre aí ese. Ainda non sabe ladrar, non? Non ladra cando... Sí, pode ladrar? No. Era para que saudase ao público. No, ladra cando está na casa. Galas, ladra. Gusta yo o micro, gusta yo o micro. Hola, Gala. Nada. O secreto é que lle gusta a comida. Pensará que comida. Vale. Ui, entón vamos a ir... Está apurando. Moitísimas grazas ás 3 e parabéns. Quédanos o último premio, o último sobre, logo haberá mencións especiais, pero o último sobre o do mellor deportista masculino, que ten a 3 candidatos para pechar o capítulo de premios distincións do 3x1. E aí temos a Eladio Costas Pereira, Brais Misa García e Alex Vila Santos. Un futbolista, un xogador de tenis de mesa e Brais Misa, o noso duatleta hoxe en Avilés. Acompáñanos o baile Brais Misa, tamén Alex Vila. Ainda ben cosas. Ai, mañá leva máis San Lázaro isto,
Procedemos. O xurado da terceira gala do deporte do Concello de Gondomar, por unanimidade dos seus membros, decidiron otorgar o premio ao mellor deportista masculino a Brais Misa García, que o recibirá con moita ledicia en Avilés, esa distinción, ese recoñecemento para Brais, tamén para Alex. Eladio, que non nos acompaña, tamén recibirá a súa. Aí está ese recoñecemento. Alex Vila, Brais Misa, a foto. Alex, isto dá forzas para seguir, non? Porque xa estar neste elenco final, coa idade, con 21 anos, como lle dicía algún que outro. Sí, isto é un orgullo que o teu povo te recoñeza toda, bueno, a pouca trayectoria que teño e... Pouca, pero destacada, que tamén, modestia aparte. Bueno, tamén darlle as gracias dende o Concello, Concellería de Deporte, a familia, aos meus pais e aos compañeros do ano. Digo que medrades moito, porque viches a Víctor Villadóniga, 2.07 e tamén é salto, aquí é xente alta. 1.93, pero non está mal, 47, 48 tamén de pé. Sí, tamén. Non aparentas, Bueno, tipo, aparentas máis, sí. Podedes botar unha. Cando vayades comprar zapatillas e de xuntos, que escolledes. Sí. E supoño que para Brais era un orgullo, non? Cando lle comunique isto. Eu creo que o maior orgullo é para o que che fala. E para a maior fan que está ali sentada tamén. Pode sair, pode vir. Se non pode vir, íamos onde ela. Sí que pode, pero ainda é máis cortada que eu, amenazou. Pero... Esa señora que está aí? Non, ela está ali, achapada. A ver. Ai, xa vai vir. Se non íamola a buscar, íamola a buscar. Que non se nos escapaba. Vai haber bronca hoxe pola noite. Hoxe hai bronca, non xa. Non lle bote a bronca. Que ante un fillo, cantas, o que se di das nais canto sufren por un fillo, pero con Brais, con todo o deporte que fai, co activo que aínda se sufrirá máis, non? Muitísimo, porque míralo desde pequeno que leva competindo desde moi pequeniño, e o que sufre, pero tamén a satisfacción que leva cando chega a meta é enorme. Entón, iso agradecebo moitísimo. Mañá ainda dá tempo a chegar a Avilés ou non? Mellor deixalo aí concentrado. No, mañá é moi duro, é a proba élite, na que normalmente non sei competir, pero clasificouse este ano, entón mañán vai ser durísimo. Brais Misa García, podemos escoitar? Chegou xa ese vídeo, el dentro vídeo? A ver se podemos velo. Hola a todos e a todas. Antes de nada, felicitar a todos os compañeiros deportistas galardonados nesta gala do deporte, en particular os nominados na categoría de mellor deportista, Eladio e Alejandro. Agradecer tamén ao xurado da gala polo premio, en particular ao Concello de Gondomar por apostar polo deporte, celebrando esta terceira gala do deporte, en particular a Paco, o alcalde, e en especial a Nuria, a concelleira de Deportes, por facer que o deporte teña o recoñecemento que se merecía dende fai tempo nesta vila. Por último, agradecer tamén aos meus pais que recollen o premio por min, que parte deste recoñecemento tamén é para eles por apoiarme durante todo este tempo, todos os días, de forma incansable. Un saúdo. Todo un exemplo. Brais Misa, con esa mensaxe, desexámoslle, trasladenlle a sorte mañán en Avilés. Coa túa autorización coa que sea. E ca de todos os presentes, teño un mandato desta noite, brindarlle este premio ao primeiro entrenador que tuvo Brais, que está aquí presente, Marcos Fernández Cidrás, e desearlle moita sorte, que sei que nos está mirando en directo desde Avilés ahora mismo. Grazas. Moita sorte, trasladelle mañán a Avilés. Moita sorte mañán San Lázaro, Alex. A
a emoción que tamén tiña que estar presente, como non, o deporte emoción. E emoción o que nos van vir agora coas mencións especiais, as mencións especiais que imos ter a continuación. Por iso, temos que botar man de Paco Ferreira, de Nuria, que nos bote unha man, Paco, para as mencións antes. Algo que apuntar? O deixamos para as mencións. Despois, queda mellor. Axódeme un pouquiño co que vai vir agora, a ver. Son un pouco un forasteiro aquí, claro, é historia viva do deporte en Gondomar, o que nos vai vir agora, todas as mencións especiais que vai haber. Empezamos por aquí. Que é isto? Pois esos son moitos anos de historia de Gondomar, pero verdadeiramente o recoñecemento a título póstumo aos nosos deportistas, os nosos ilustres condomareños, ten que facerse deste xeito, pero por eso non quere decir que teñamos que olvidarnos deles. Sempre siguen da nosa memoria. Esta foto é entrañable totalmente, porque aí sae a historia de Gondomar. O Boinas. E aí está, pois eso, Núñez. Esa persoa, ademais de ser un deportista recoñecido, foi unha persoa moi vinculada ao Fútbol Club Gondomar toda a súa vida, e gracias a estas persoas podemos dicir que hoxe temos un clube de máis de 100 anos de historia, non? Vémolo aí, aparte Núñez, vemos estar coa boina, decían que, eu lembrome lendo as historias do Celta, o Radio Buces, equipos nos que estivo incluso no Gondomar, que levaba a boina, que era característica, cando saiu de Gondomar para xogar noutros equipos, que chegou a xogar no Real Club Celta, naqueles anos de reconstrucción do conxunto vigués, e aí este ese recoñecemento tamén a Pepe Núñez San Román, ese día do seu pasamento, un home que tamén tivo moito que ver co campo das Gallandas. Ese recoñecemento que vai ser entregado aquí tamén por parte do Concello de Gondomar, así que se nos poden acompañar os representantes, os amigos, os familiares, pois teremos esa lembranza, pero que era coñecido polo Oboinas, Pepe Núñez, ese home que tanto fixo polo campo das Gallandas. Así que un aplauso moi forte, por favor. Que mellor que ir ás fontes directas para lembrar esa figura de Pepe Núñez. Por favor, que mellor, non? Que tempos, que lembranza. Poñémonos por aquí para estar un pouco aquí. No foco, podemos decir. Porque era o foco do Gondomar, do campo das Gallandas. Un pouco foi un dos alma mater, non? Do fútbol. Vamos a ver, mi padre. Están mis hermanas, que son mucho más conocidas en Gondomar porque... Era un buen jugador, gustaba mucho el fútbol, tenía muchos amigos y era un buen deportista. Efectivamente, pues eso es lo que te quería decir. Mi padre se murió cuando nosotros teníamos 20 años, entre los 18 y 20 años, y realmente no pudimos estar con él mucho más tiempo, ¿no? Pero sí que dejó en Gondomar muy buen sabor de buen tipo, ¿sabes? Un amigo de sus amigos, estricto también con sus cosas, y en casa recordamos como muy enamorado de su mujer. Hoy es un día no triste, pero un poco especial porque mi madre falleció hace 3 meses. Hubiera sido un bonito detalle que hubiese estado, ¿no? Por lo demás, como deportista, bueno, lógicamente no lo conocí. Sé que coincidió con Hermida, coincidió con Olete, con gente que jugó en el Celta, ¿no? Por lo tanto, debió ser un buen jugador, ¿no? Mi madre me decía que jugaba con boina y que decía que no se movía mucho en el campo, pero que todos los balones les llegaban a él. Eso me dice de mi madre, que era una aficionada al fútbol. Y yo jugué al fútbol también un poco, él venía a verme y era muy estricto. Y yo, si no jugaba, iba a la casa.
Pero bueno, básicamente recordado como un buen tipo en Gondomar, muy conocido de la gente, un tipo estupendo. Por ente Concello de Gondomar, ese recoñecemento a figura de Pepe Núñez, moitísimas grazas por acompañarnos e que sirva isto tamén para lembralo. Moitísimas grazas. Pepe Núñez, o boina, son histórico de tantos e tantos equipos da reconstrucción do Real Club Celta, do nacemento das Gallandas. Imos buscar o equipo que está de aniversario, que tamén vai recibir a súa distinción. O Vincios Cereixa Gondomar, 1992-2017, ese equipo que tanto traballa a base. Aí vemos esas fotos dos máis cativos do club, unha familia que medra no trasano, unha familia que quere seguir sumando anos e que quere seguir sumando aniversarios. Hoxe, polo momento, reciben esta distinción polo seu 25 aniversario, polo seu apoio ao deporte, polo seu apoio a levar o nome do Concello de Gondomar e o nome de Gondomar por toda a provincia, por toda Galicia, e este recoñecemento que se quere facer o Vincios Cereixa Gondomar Fútbol Sala 25 aniversario. Xa nos poden acompañar os seus representantes aquí neste estrado, neste palco. Tenemos las fotos de todos los equipos, toda a familia este referente do Concello. 25 anos, e que sexan moitos máis, non? Achegámonos un poquinho para diante, aquí no foco central. 25 anos, como se di nestes casos, que se cumplan moitos máis, non? Agora xa case 26. Esperemos que muchos máis. Como naceu isto? Estabas ti chegando a naceu isto ou iso xa se remonta moi atrás? No. O que che contaron? Yo llevo 16 años con ellos. Nada, non, dende onte. Bueno, un pouco de esforzo. Moita loita, moito esforzo. Sí, bastante traballo. Cantos xogadores hai agora mesmo? Ahora mesmo somos 16, con 2 entrenadores e un de porteiros. E estades chegando, nos víamos aí as fotos a todas as idades, todas as categorías que poida. Sí, estamos empezando a dar un pouco de apoio para los niños pequeños en un colegio e estamos a ver si somos capaces de hacer una escuela deportiva tamén. Ese xa é o reto, non, que hai a partir de agora. É a manera de que isto siga para adelante. Pois a conseguir ese reto, que seguro que se vai conseguir, e esta distinción, os 25 anos do Cereixa Fútbol Sala. Moitísimas grazas. E a segunda distinción, a segunda mención especial, tivemos a Pepe Núñez, tivemos os 25 anos do Cereixa Fútbol Sala, e temos outro cumpleanos. O que pasa é que este cumpleanos é algo podemos decir navideño. Esto es, aparte que lle gusta a vostede, verdaderamente sí que é espectacular, ¿no? Mirar este evento deportivo, mirar tantos Papá Noeles xuntos en Gondomar, máis de 3.000 motos, todos, ademais deles Papá Noeles, comisionados en servicio para o reparto, ademais dos regalos, e é un evento que é precioso. De feito, o Concello de Vigo ten certa rivalidade con nós, sempre presume de que xunta máis motos, máis Papá Noeles que xunta Gondomar, pero teño que decir que Abel Caballero está equivocado, que en este sentido non sabe contar. Temos máis motos nós que el, e polo tanto, eu que quero que lle diga, que estamos ademais da tesitura e barallando conseguir o reto, o récord Guinness de xuntar máis Papá Noeles que ninguén. É un evento destas características e é un reto que temos encima da mesa para facer máis ben pronto que tarde. A Papá Noelada, este 10º aniversario, e aquí estamos para falar dela e tamén para recoñecela. Podo dar un tirón de orellas? Eu pensaba que iban vestidos de Papá Noel hoxe. Claro. Efectivamente, o do récord Guinness. Por aquí, por favor, esa foto, ese recoñecemento a concentración moteira dos Papá Noeles en Gondomar. A ver, por aquí. Cale, a ver.
cal sería o récord Guinness? A ver, cal é o obxectivo? Porque ese é o obxectivo, porque estamos vendo as imaxes espectacular, pero claro, para que sexa máis espectacular, o máis espectacular do mundo. O máis espectacular creo que xa é chegar á cifra que chegamos este ano pasado, que foi todo un éxito total, e para nós é un grandísimo orgullo que Gondomar enteiro estea nas calles cos seus críos e non tan críos esperando por nós para poder pasar e botarlle caramelos. A cifra, cantos máis seamos millor. A ver. E rosquillas para todos, non? Es que empezamos xuntos e continuamos xuntos os 10 anos de vida. As rosquillas cos Papá Noeles, Personal. Leva con nós desde que comezamos con isto. Non o perdo, sacar esta foto aquí con eles, non o perdo porque xa é un esfuerzo que lle costa. Pois voume sacar. E agora, a ver, os alma mater da concentración Moto Papá Noelada. Que cumpla moitos máis, pero non me diga que tiñan que vir vestidos de Papá Noel. Iso dame a minha razón, Papá Noel, pois sí, vestime. Pero si tiñan que vir eles tamén, Eu tamén. Día no ano. Ah, vale. Entón hai que reservar o traxe, non? Sí, xo sempre, hai que reservar o traxe sempre e vir ataviado con el. Vale. Pois para ese día, a seguir. Moitísimas grazas. Aí está, ese recoñecemento, os 10 anos da Moto Papá Noelada. E falando de recoñecemento, que tempos aqueles nos que o fútbol feminino mandaba nas gallandas sobre o fútbol masculino. E mandaba porque había un equipo que foi case, pode decir, sen case. O pioneiro de toda a provincia no mundo do fútbol, que ben xogaban o fútbol, que me contaron hoxe. Non vou dicir a alineación porque cando suban, a ver se algunha se lembra daquelas formacións do Gondomar femenino, xa nos poden acompañar as protagonistas. Andan por aí? As do Gondomar femenino, aquelas que colleron as camiseolas do Peñarol de Montevideo. Pero teñen que formar como naquel equipo. O xa non estamos para iso, para formar así. A ver, aquí no centro, a ver. Aquí, esto é como si fora a fotografía do inicio do partido. A ver, a fotografía oficial. A que nos falte, por desgraza, alguna. A ver. Alguna terá que... A ver, aí estamos, a ver. Que quere facer de voceira? A ver, voume misturar aquí. Eu cando me contaban a historia, primeiro de nada, eu teño unha curiosidade. Vamos un poquinho para adiante, que nos dan aquí os focos. Para adiante, para atrás, parecemos aquí o do barrio Sésamo. Por que das camisolas do Peñarol de Montevideo? A ver, primeiro das camisolas, vámonos por aquí. Vostede foi a da idea das camisolas? Sí. Como coñecía o Peñarol, entón? Pues por hablar de parientes que teníamos allá y que mandaban fotos con las camisetas del Peñarol, y yo escogí el Peñarol. E aí empezou todo, non? E como foi o inicio? A ver, que me pode contar como foi o inicio? Pues fue que estábamos en un curso de la PPO y querían ir de excursión. Entonces dijimos, ¿qué hacemos? La profesora nos dio la idea, porque jugaban las folclóricas, no sé qué, hicieron un partido. Y cogimos y dijimos, bueno, a jugar. Al final se marcharon todos de viaje, nosotros nos federamos y jugamos al fútbol. Yo fui la única jugadora que fue de viaje. Yo sabía que no estaba en mi futuro ser una deportista de élite. Pero mereceu a pena? Sí, hombre, todo mereció la pena. El viaje tamén. Alguén se lembra, porque naqueles tempos non é como agora, que agora xogan 11 os primeiros que vai. Alguén se lembra da alineación? Dunha alineación tipo do Gondomar Club de Fútbol? A ver, que me pode recitar? Os nomes, a ver. Non cos números, a ver, unha alineación, por exemplo. La portera, extremo izquierdo. Con nombres, para que a xente... Nombres, Villar, portera, Pichi, extremo izquierdo, que jugó en la selección española y en la gallega, que lo sepan.
María Jesús, que era defensa, jugó en la selección. Ainda se lle nota que era defensa, ainda se lle La nota. selección española y la gallega, y esta señora también. Y se fue a jugar a Alemania, que la ficharon en Alemania. Aquella interior derecho que era Lola, defensa central, líbero, defensa, interior, no, era lateral, extremo derecho, interior izquierdo y defensa lateral. Que era 4-2-2, 4-3-3, como se xogaba? Que poñía o míster? Era 3 defensas, 2 medios y el resto delanteros. Eran os tempos aqueles dos anos 60. A veces había puestos que se compaginaban, dependiendo cómo fuera el equipo. Si el equipo contrario era bueno, había que poner... Yo jugaba defensa escoba, me bajaban atrás de todos. Y otra cosa que yo voy a destacar aquí, porque me parece que es digna de contar, para mí, ni selección ni nada, para mí tengo que quitar el sombrero con Pichi. Para mí... Por alusións. Hola. Por alusións. Bueno, yo creo que todo jugador, si no tiene unos compañeros atrás, no hay nada que hacer. Entonces tiene que ser el conjunto. Yo sola no podría jugar. Humildade ante todo. Hai que decir que Pichi é a nai do chaval que acaba de subir agora aquí, o que dicía que levaba tamén 16 anos do Cereixa, o sea que isto lle ven de familia. E sobrina de Pepe Núñez, filla de Moncho e hermano de los Camelos, o sea que podíamos estar así falando deles e falar do fútbol. O que estou vendo é que había adestrador, non? Era un adestrador. Yo me tengo que acordar de ellos. Me tengo que acordar. Quen aguantaba máis, o adestrador, as xogadoras ou os xogadores o adestrador? No, Lito nos aguantaba más a nosotros. Sí. Tenía mucha paciencia. Era malas de levar, No, que va. Él tenía mucha paciencia, lo que pasa es que nosotros era otra época. ¿Que subió antes arriba? Es el padre del chico Gonzalo, que va para el fútbol gaélico. Sí. En estes momentos, o verse así, o reencontrarse, ver esas imaxes, que se lle ven a cabeza a un. Estamos... Home, no. Bueno. Que xóvenes éramos. A verdade é que eran outros tempos. E que bonito era o fútbol, neses campos de... Nos quedamos campeones de liga, Digamos aí, mira, os campos non son como os de agora. Agora moita bota, moito que non se manchen as botas, campos de... Y el campo de tierra. Y el balón de los de antes, que pesaban, no quiero decir cuánto. O único bodoxe que non lle van pedir nada ao alcalde, ves? Porque xa pasou aquele tempo, xa non se lle pide nada. No, pero que anime a que las niñas jueguen al... Pode lle pedir, o que se pode pedir unha farola, pode pedir que arranchen un bache, eso tamén se pode pedir. A ver, hai baches, farolas... Bueno, vamos a dejarlo ahí. Vale. Hoy no es el día, pero espero que para la temporada que viene nos cambien el césped, porque nos hace falta. Yo soy la vicepresidenta del Club Gondomar y espero que nos eches una mano sobre eso, ¿vale? Gracias. Ahora, non pode apuntar que está ocupado, pero apunta, toma nota. Alcalde, proceda que lenda viva do fútbol en Gondomar, o Gondomar femenino que fixo historia, que fai historia e que aquí lembramos. Que tempos máis bonitos lembrados aquí. Aquí facendo intercambio de placas. E se poden unha foto coas placas xa de recoñecemento, de homenaxe, se poden todas. Aquí fago de mestre de ceremonias, toda a foto de todas. Aquí xa temos aquí a marca, isto como a marca de a porteira na segunda fila. A foto de, non vou dicir de despedida, a foto de saída, de recoñecemento, de homenaxe. A ver, dúas filas, como no fútbol. E o aplauso para as pioneiras do fútbol femenino. 1, 2, 3. Foto. Gondomar, femenino de fútbol. Aplauso forte, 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 forte.
Ainda hai algo máis. Agradecer al alcalde que después de tantos años que se acordaran de darnos un detalle, que se acordara del equipo femenino. Aí quedadito, aí quedadito. Grazas. Que tempos aqueles e que tempos actuais. Agora ímonos poñer pouco musicais, ímonos poñer musicais. Imos poñerlle alma, corazón e vida. Aí están, as fans en primeira fila. Voume poñer con elas, voume poñer con elas. A ver, as especialistas. Contádeme, a ver, que isto, a ver. Que me sabe dicir que isto? Es Alma Torera en China, en el Mundial. Alma Torera, do Club Patinaxe Artístico Gondomar no Mundial de China. A ver, seguide, quen é? Nuestro entrenador David Figueroa. La inconstancia de tu querer, la alegría mató en mi ser. Pois con Alma Torera, que suban por esta rampa por onde vou subir, as que teñen que subir. As estrelas do Club Patinaxe Artístico Gondomar, que levaron o nome de Gondomar a China ao Mundial. Un fortísimo aplauso para elas. Como vos emocionabades, Como... ¿Qué supuso para vos ese momento? ¿Qué supuso para vos? Pues muchos nervios y mucha alegría también por habernos, por haber quedado sextas en el Mundial. Cando vedes agora, que se vos pasa pola cabeza? Buah! Ou vedes algún erro ainda? Sí que hai, sí. Pero o vos adestrador tamén, cando saía, buah. Mira que sempre dicen os adestradores que nos exprimen moito, tal e cual, pero non. Tedes como non sei, un pai foi deportivo para vos. Sí, a ver, nos llevamos muy bien con él y entrenamos mucho también. A ver, e a experiencia de estar en China, a ver, como é a experiencia de estar aí nunha pista así, como é en China? Moi boa e única, verdade. Con gañas de repetir estades todas, non? Alcalde, con Alma Toureira, veña. A distinción, o recoñecemento a estas rapazas que levaron o nome de Gondomar polo mundo adiante. Na China, a Alma Toureira do Club de Patinaxe Artística de Gondomar, que aí estamos vendo nas imaxes e con esa grandísima puntuación, estas rapazas que fixeron historia e que levaron ese nome por o mundo adiante. Un poquinho para adiante, por favor, e que tedes o recoñecemento, o foco, a foto e ese aplauso de todo o auditorio. Quedademos aí. Está David Figueroa Pérez por aí? Está David Figueroa? Ai.
está no campeonato. Tamén ese recoñecemento para David Figueroa Pérez, o voso adestrador, que aí estivo convosco, aí estivo apoiándovos, tradadallo da parte do Concello de Gondomar. Moitísimas grazas. E quédanos un último recoñecemento. Falábanos antes o país de Brais Miso dun home que é moi importante. Imos para pechar o capítulo de recoñecementos, de mencións, coa nosa seguinte historia. Unha historia de superación, unha historia dun home que merece algo especial. Nuria, merece algo especial, non? Marcos Fernández Cidrás. Marcos, por favor. Mais que a min, gustaríame que xente que o coñece dende hai moitos anos, como Nuria Lameiro, como Paco Ferreira, sobre todo Nuria, que un pouco que, non sei, que nos fixese unha semblanza de Marcos, desa historia de superación. Alcalde. Bueno, a verdade é que eu creo que isto é unha un pouco faena, porque Marcos é total, único. Eu creo que xa moi poucos se atreven a ser capaces de falar. Nuria fastidiada, como vedes, Carlos Misa igual, eu igual, e iso que non tuven a suerte de estar desde sempre ao lado de Marcos aí entrenando e demais, pero bueno, un exemplo total de superación, de un deportista nato, que as circunstancias da vida moitas veces nos fan pasar malos momentos, pero decía Mel nada máis chegar aquí, non? Que suerte que estou aquí, estou vivo, que podo contar, e ademais, vamos, ter toda a razón do mundo. Isto sigue sempre de outra maneira, pero sí, hai que seguir para diante. Eu creo que che vou deixar a ti que fales, porque primeiro eres un exemplo para todos nós, estás aquí, vas a seguir traballando do deporte, só hai que mirar aquí a Berna, esta máquina que temos aquí, que despois farei algunha mención en especial a ti. Verás, vas levar sorpresa. Nada, Marcos. Nada, eu non tiña nada preparado. Dar as gracias ao Ayuntamiento de Gondomar por este detalle. E pouco máis podo dicir, que cando teñades un percance hai que levantarse e tirar para arriba. Nada máis. Gustaríame que o aplauso máis forte da noite fora para Marcos cando se lle faga entrega deste recoñecemento por parte de Nuria Lameiro. Sabe que é unha cousa? Seguro, falábanos Carlos Misa, estará Brais aí véndote en directo, mándalle unha mensaxe, seguro que el estará agora emocionado. Aparte de ser o seu primeiro entrenador, cando buscou apoio de diñeiro, que fai falta moito para o deporte, foi un dos primeiros en ingresarlle uns cartos na conta para que el tuvera a opción de ir máis adiante. Un pouco máis. O recoñecemento deste auditorio do Concello de Gondomar, un aplauso moi forte para Marcos. Marcos, acabamos de chegar unha cousiña, a ver, acabamos de chegar unha cousiña, sí. Por favor, por favor, por favor. Hola Marcos, aínda que me encantaría estar aí e poder decircho en persoa, quería felicitarte pola mención especial que recibes nesta gala, un recoñecemento máis que merecido, penso eu. Seguramente hai moita xente que non o saiba, pero Marcos foi o meu primeiro adestrador alá polo ano 1998, cando comecei a miña andadura na Sociedade Atlética Valmiñor. El foi a única persoa que me ensinou o que realmente era o deporte, a vivilo, a sentilo, a desfrutar con cada zancada como el o facía en cada adestramento, en cada carreira,
perseguíndonos cara arriba, cara abaixo, recorrendo bandas e alentándonos sempre dende outro lado da cinta. Independentemente do resultado, sempre tiña unha palabra adecuada, axeitada para ese momento. Seguramente, aínda que el non o queira recoñecer, parte de que eu este hoxe aquí en Avilés a punto de celebrar un campeonato de España de duatlón élite cos mellores atletas nacionais sexa gracias a Marcos. Por eso, e aproveitando este vídeo, quería darche as gracias por todo e enviarche moita forza, que eres un gran loitador. Unha aperta, Marcos. Aperta enorme dende Avilés, Marcos, dende Brais. Como? Unha aperta enorme que acaba de darche. A seguir así, exemplo de superación. Moitísimas grazas. Marcos Fernández Cidrás, o último recoñecemento, un dos recoñecementos máis emotivos desta noite, que vai pechar Paco Ferreiro, alcalde de Gondomar, coas últimas verbas desta gala, terceira edición do Concello de Gondomar. Bueno, moi boas tardes, noites, vou a ser breve, porque a verdade é que tuvemos que facer un verdadeiro exercicio de superación, estar aquí, non? 2 horas e pico, pasando calor, estamos sudando. Non hai aire, pero tampouco hai calefacción, non pensedes. Entonces, vou a ser breve. Eu só vou pedir unha cousa para o futuro, non? Que nunca nadie politice o deporte, que sexa quen sexa o que teña que estar aquí, en Gondomar, que sempre aposte por o deporte e que sempre sexa quen de xuntar canto menos un día ao ano a todos os deportistas aquí en un auditorio, a toda a familia, a toda esa xente que fai esforzos, ademais, por estar sempre competindo, interrelacionándose, madrugando, cuidando a alimentación. Isto non ten prezo, por lo tanto é unha cousa, é unha obriga ter que facelo. Eu non entendía nunca como non se fixo nunca estas galas do deporte, estes recoñecementos, non? E hai momentos, este a terceira xa, hai momentos para a historia, non? Recoñecementos a Hermidita, a tantos outros, non? Eu, para min, foi un momento moi emotivo, digo de corazón, mirar aquí a esas amigas, a estas mulleres hoxe aquí, non? Despois de tanto tempo, de ser verdadeiramente un exemplo a seguir, xogadoras de fútbol, pasando sacrificios, vivindo incluso certos, por que non decilo, desprezos, non? Porque eran mulleres, estaba mal visto incluso xogar ao fútbol, ou se xogaban tiñan que xogar pois da ira da súa casa, pero non eran quen de pisar un terreno de xogo como as gallandas e demais. Eu non me invento nada, elas podían redundar en eso, e podían contar moitas anécdotas, estou seguro que as contan a diario cos seus queridos amigos e familia. Iso, por desgraza, pasou en este país, hoxe parece que vamos avanzando, pero é un momento moi emotivo miralas aquí, primeiro, que sigan entre nós, que sigan amosando a súa amistade, compañerismo, incluso coincidían que había familiares, que son familia entre eles, isto é precioso, non? E é verdade que o deporte é maravilloso, de todos os sentidos, crea relacións entre as persoas, é saúde, invertir en deporte €1, pois é aforrar en saúde 5 ou 10, non? Eso é unha obviedade. Por lo tanto, fago esa petición, que nadie deixe caer isto e que nadie caia do erro de non ter un recoñecemento sempre e boas palabras e intencións para os deportistas. E entonces, cando nos toca asumir moitos retos, como é o que teño que asumir eu agora, non? Que encontrarnos pois cun concello grande, disperso, con poucas infraestructuras en deporte e, sin embargo, con moita canteira e con moitos deportistas. Eu quedo asombrado cada vez que miro aquí en Gondomar que hai tantos deportistas de élite. Eu quedo abrallado cando miro aí a estas rapazas con alma toreira, pois que estuveron en China defendendo o Concello de Gondomar e que quedaron sextas, e que van a ir agora a París, e que van a superar, ademais, ese resultado, e que malamente tiñan unha
unhas segundas rodas para cambiar dos seus patíns cando se atopan unha pista que necesita unhas rodas que vayan máis rápido. Eso non o contan, pero cando se chegaron ali se encontraron con unha pista que non era máis adecuada para facer o seu exercicio e non tiñan o que teñen outros países, que é unha modalidade de patíns variada para adaptarse ás circunstancias de cada evento. Pensemos da Fórmula 1, iso sería impensable, que vas con rodas de mollado e te encontras a pista seca ou viceversa. Pois esas adversidades tuveron que sufrilas elas e nadie se acorda diso e nadie o di, se non estou convencido que hubieran sacado o mellor resultado. Pero sodes un exemplo a seguir. Eu cando miro que están entrenando o pabellón de Donas, mañáns, tarde, noites, festivos, domingos, pedindo máis horas, pois é unha pista ademais que está en malas condicións, en algunhas ocasións con certas goteiras, uns vestuarios pequenos. Cando miro tamén o pabellón de Gondomar, pois que a pista chea de buratos onde tampouco poden entrenar, con goteiras e demais, isto nos leva a pensar, non? Que hai que invertir do deporte. E temos unha obriga desde os concellos. E por eso nos vimos invertindo do deporte, e o sabedes, e vamos a invertir do deporte. É unha aposta firme, ademais, de quen verdadeiramente cree en isto. E antes me facíades unha petición recta con foso. Había peticións que eran pistas de atletismo, xa non vou a eso, pero recta con foso, ao lado das inmediacións do campo das Cercas. Teño que decirvos que estuvemos a un tris de xa facelo en estos meses, pero como hai moitas demandas en todo o Concello e hai que repartir os recursos económicos, non pudemos. Pero vos aseguro, e vos lo digo aquí, que tendredes a pista con foso para o ano que ven. Eso vai a ser unha realidade. Tamén digo, ademais, que cando falábamos incluso dos bolos celtas, somos un referente. E vamos a crear, ademais, e vamos a cuidar, e vamos a dotar de infraestructuras este deporte, como é o caso do campo das Cercas tamén. Falabades dun carril, dun circuito para bicis. Pois sí, este ano vamos a facer, vamos a ampliar a pista de skate con outras modalidades, vamos a facer, ademais, vamos a cambiar o chan do pabellón de Gondomar. Antes decían por aí, hai que porlle parqué. Non sei se íbamos a por parqué ou calquera outra modalidade de infraestructura, porque os avanza moito eso, pero vamos a recuperalo, vamos a facelo. O dos campos de fútbol, eu sei que verdadeiramente o campo das Cercas está mal, o céspede artificial e o das Gallandas tamén. Son cuestións costosas, non? Falamos moitas veces de 200 e algo mil euros por un lado, 200 e algo por outro, cando malamente fixadervos que temos un problema de infraestructuras como goteiras, o chan dos pabellóns, os vestiarios, etc. Xa me gustaría a min, pero vamos a intentalo, creernos de verdad. Eu con isto tampouco quero facer un alegato aquí, ni moito menos con matices políticos, pero de corazón que estamos comprometidos con isto, vades a miralo ano a ano. Desde logo que sí, que eu estou encantado. Eu creo que temos a sorte de ter unha concelleira de deportes moi involucrada, non só co deporte, sino ca cultura e con todo o que leva, unha persoa que foi deportista de élite, campeona de España de atletismo, e iso creo que lle quedou do ADN. Bueno, do ADN viñalle, pero eu creo que lle quedou canto menos a hora do subconsciente, do sacrificio e moitas cousas que lle deben pasar por a cabeza, pois días de frío, días de choiva, cando iba aí intentando cruzar a meta, non? Eso é deporte. Sería insalvable e sería, ademais, imperdonable que unha muller así, que sabe o que é, non apostara polo deporte. Por lo tanto, vamos a apostar. E que aposte todo o mundo por esta gala. E vamos a recuperar tamén Rías Baixas. Temos que facer deporte. É a clave. Eu sempre digo que é un dos eventos máis bonitos que organiza o Concello de Gondomar. Porque aquí estamos todos somos unha familia, indistintamente de se somos dunha parroquia ou de outra. Temos que recoñecer que os de Vincios nos ganan por goleada. En Vincios aparece un, dedícase a facer deporte e queda campeón de España, non sei que pasa. Pero tamén das outras parroquias, non? E de feito temos probas. Eu, campeón de España de carrilanas, campeón de España de atletismo, campeón de España de tenis de mesa, tiro con arco, ping-pong, así podíamos estar falando días e días. Algo pasa en Gondomar. Eu creo que temos talento, temos canteira. Fainos falta empuxe, patrocinio, infraestructuras, forza, ganas, e somos verdadeiramente un pueblo que temos moito potencial. E aí onde temos que estar.
Mirade, para rematar, porque dixen que iba a ser breve, nos este ano eu vou a propolo como alcalde, a mellor cometo un erro, pero dos erros tamén hai que aprender. Nos creemos, ademais, que temos un embaixador en Gondomar, que é unha persona meritoria de todos os elogios habidos e por haber. A superación, o esforzo, un home que estuvo da élite, das élites, e que temos un pabellón, canto menos, que se chama pabellón municipal, sin nome, sin identidade, sin recoñecemento explícito a quen verdadeiramente fixo por o deporte en Gondomar o que non fixo nadie e que levou a Gondomar por o mundo adiante. Vou a propor, se vos parece ben, e vou a facelo público aquí ademais, que o pabellón municipal de Gondomar leve o nome de Berna, Bernabé Costas. Vamos a propolo, Berna. Teis a nosa palabra. Eres un exemplo a seguir como deportista, como persona, como amigo. A verdad, non hai... que podíamos estar falando de ti, e que algún defecto tendrás, supoño, algo, pero eres verdadeiramente un crack. E sábelo que cho digo de corazón, porque, bueno, que vamos a decir de Berna? Eu creo que o pabellón municipal ten que levar debaixo de Berna Costas, porque o merece e porque foi verdadeiramente un embaixador, e o é, e lle quedan moitos capítulos por escribir da historia deportiva e da historia deste pobo. A ese Berna e a todos vos, a Marcos, etc. Habrá momentos para todos. O importante é ter gañas, ter memoria, non olvidarse, como se fixemos aquí de Núñez, outro exemplo a seguir. E con isto remato. Con Núñez tamén vamos a ter o que verdadeiramente merece, que é recuperar aquela placa que estaba do campo de fútbol das Gallandas, que foi motivo, ademais, de unha mención explícita á súa persona e á súa profesionalidade e á súa tesorería, que gastou, ademais, moitos, incluso os cartos do seu bolsillo, tempo, e había un homenaxe a él, e cando se fixo unha remodelación, pois, bueno, aquela placa e aquela pedra, pois, se moveu, se perdeu, e hoxe a familia está aquí presente, para nós é un orgullo que estedes aquí, decirche que Carmela, Pepín ou Pepito, todos, Conchi, non vos miro pola luz esta que teño aquí, pero decirvos que vamos a recuperar ese momento de esa persoa, do voso pai, e que o vamos a facer coincidir con un momento histórico das Gallandas, ou ben co trofeo Conde de Gondomar, ou co da vila de Gondomar, porque creemos, ademais, que hai que volver a pôr esa placa aí, donde do seu momento a puxeron outros, e por algo sería. Moitas grazas, hasta o ano que ven, moita forza e moita saúde. Grazas. Pois ata aquí esta gala, un último esforzo simplemente, antes do que aí fora, os premiados se poden achegar a este estrado para facer a foto de familia final de todos os galardoados nesta terceira gala do Deporte Concello de Gondomar. Moitísimas grazas e ata o ano que ven, que será a cuarta. E os premiados, por favor, que nos acompañen aquí. Stay high, stay
Seguimos probando.